Buenas noites, benvidos e benvidas a todos e a todas a esta sesión ordinaria do mes de outubro. Comenzamos o pleno co primeiro punto do día, que é a aprobación da ata anterior con un pleno que do mes de xunho. Se queren centrarnos sobre a acta, algún portavoz procedimento de votación, votos por a acta, que pode ser do mes de xunho. Pasamos ao segundo punto do día, que é a proposta de alcaldía para a modificación e traslado da sede electrónica. Ten a palabra a señora Charbonera, portavoz do Goberno. Boas noites a todas e a todas. O que se propone é deixarse en efecto a deliberación acordada mediante o acordo plenario do día 29 de maio de 2014 na Deputación Provincial da Coruña para xestión e administración da sede electrónica. Este acordo queda condicionado a manifestación favorable por parte do órgano competente da Deputación Provincial da Coruña para deixar sin efectos por mutuo acordo e eficacia de dicho convenio. O segundo punto sería aprobar a creación dunha nova sede electrónica cuxo enderezo electrónico de referencia pase a ser acobra.sedeelectronica.es en lugar de existente que é sede.cobra.es. Bueno, do que se trata é que xa o Concello está traballando con gestiona un programa que se adapta moi ben a administración actual, de xeito moi eficaz a nivel digital, non? Bueno, sería unha cuestión de interoperabilidade entre as dúas plataformas. A verdade, consideramos que sería apostar que a golpe de clic sexa moitísimo máis fácil colgar calquera documento na sede electrónica. Por lo tanto, moi positivo para o que todos queremos, non? Ser operativos en transparencia. Concello do Grupo Socialista. Boas noites a todos e a todos. Eu moi brevemente decirme que cando sean cousas moi cotidianas que vostedes manexen cada día e cada hora, que nos roben, que nos informen, non? Porque vostedes os informes non os sabemos. Que nos informen, cando están tomando decisións. Digo que refiero a isto porque onde o alcalde daba por feito que tiñamos unha información non se nos había dado, simplemente, eso, que se nos mantenía o día e que vos por manexades cotidianamente nos non manexamos, a los que se nos informen, nada máis. Las comisiones de seguimiento, pero íbamos a contratar a esta empresa para instalar o programa de gestión así como una comisión de seguimiento. Pues sí, nos decíamos que era las empresas que tiene y explicamos qué es lo que nos motivaba. Colega. Boas noites a todos e a todas. Gracias por vir. Ben, a cuestión que se nos plantexa
desde aquí, digamos que deixar a sede electrónica que proporciona a Diputación da Coruña a absolutamente todos os concellos da provincia e optar por unha que sería, entendemos que se fallo porque se utiliza un sistema de xestión que se acaba de nomear aquí como gestiona e que é incompatible co sistema implantado dende a administración provincial. A cuestión está en que o sistema de xestión que se plantexa, que se entrega desde a Diputación, que se proporciona desde a Diputación aos municipios, en este caso da provincia da Coruña, hai prácticamente dos 93 concellos ou así, porque as fusións son un pouco perdido, pero alrededor de 93 concellos que ten ainda a provincia da Coruña, alrededor de 80 ou 85 siguen utilizando o sistema da Diputación. E, por tanto, sorprendente que o noso concello fora os que xa non o utilizan, que son especialmente as grandes cidades, Guindaguindolle, por exemplo, Narón, que é un gran ciudad dormitorio, excepto esas, todos os demás concellos, prácticamente todos os demás concellos utilizan un sistema que nos vamos abandonando por un reparo. Por tanto, entendemos que este tipo de traballo feito, independientemente de que de gestión se haya falado en alguna comisión de seguimiento, non está en ninguna hora do día, en absoluto, está comunicada ou afalada de paso a intención do goberno municipal de utilizar un novo sistema de xestión. Nos ten contado o alcalde ou algún dos concelleiros dos problemas de cambio dos teléfonos e demais, pero non en sí unha comunicación, digamos, oficial de calquer maneira ou preocupante. Si acaso está en que precisamente por un problema de incluir na administración local un sistema de xestión que é distinto dos demais, temos que abandonar por completo a rede gratuita da Diputación. Por lo tanto, y para rematar esta primera intervención, rogaría que si ustedes teñen a posibilidad, si teñen os datos, nos fagan saber cales son os gastos ocasionados pola adquisición, uso e mantemento da rede de xestión. Buenas noches. Sí que creo que coincidimos todos en que hubo un cambio de un programa de gestión que era de la Diputación. Ahora ustedes decidieron que, supongo que con el criterio de mejorar, cambiarlo a un programa privado. O bueno, privado, pero también privado. Así que no tenemos criterio para evaluar si realmente uno es mejor que el otro, porque no todas las explicaciones que nos dieron en la comisión informativa, como si bien es cierto, más informativa fue el seguimiento, de que habían decidido cambiarlo porque entendían que era mejor la gestión. Eso al final supongo que trae a colación el tema del cambio de la sede electrónica, como es lógico y natural, con el cambio del programa, pero seguimos sin saber primero cuánto costó, lo que cuesta la aplicación, el mantenimiento de la misma y si es mejor o no. Pues en este caso nos vamos a abstener porque realmente no tenemos fundamentos suficientes para tomar una decisión si es mejor o no. Entendemos que realmente haber cambiado el programa, el cambio de la sede es lo lógico y natural para que sea más eficiente y más ágil, pero sí creo que no tenemos claro realmente si ha sido bueno o no hacer el desembolso para comprar un programa que antes sería gratis, si era más eficiente o no y si realmente el cambio es necesario. Como tampoco se nos consultó ni se nos dio información relativa a ellos, sino que solo se nos manifestó su decisión de hacerlo de forma unilateral, por eso nos vamos a hacer. Bueno, desde o goberno sempre se siguen un pouco pois, os consellos que dan ao propio sistema do concello, a forma de, sobre todo as persoas que traballan habitualmente cos expedientes administrativos, que como sabemos ahora todos pois é obligatorio que se sean digitais, non? E que estean dentro dese sistema. O problema que a xestión que se leva ao Consigen, que se chama de Diputación, a toda agora non estaba sendo operativa. Evidentemente non é unha ocurrencia do goberno, é unha realidade que plasma os traballadores e traballadoras do Concello dicindo que non é operativo e que resulta unha tarea inxente moi complicada pois traballar con un sistema que é moi pouco eficiente. Seguramente non se dea solamente neste Concello, que se dea en moitísimos outros, e probablemente en un curto período de tempo estaremos vendo como cada vez máis concellos e a propia Diputación
cambian o sistema. A realidade, coa idea de ser operativos, se contrata este sistema, gestiona, que ademais aporta formación a todos os traballadores e traballadoras do Concello e que se ve que a cousa vai muchísimo mellor, non? Os custos foron 12.000 euros que costou o programa. Nos evidentemente podemos constatar que é máis eficiente e que o ideal para todos, para o Concello, para os traballadores e traballadoras do Concello, polo tanto, para todos os cidadáns e cidadás da nosa vila, pois que optar porque estas dúas, de que haxa unha interoperatividade entre a sede e o propio movimento do Concello, sería o ideal. Deixalo como está, pois vai dar problemas. Eso é certo que vai a ser unha evidencia, por lo tanto, por lo menos que todos saibamos que deixar a sede electrónica consigue ahora mismo vai a supoñer un problema engadido, sobre todo no que respecta a ser máis áxiles en temas de transparencia. Si me permiten, antes de seguir, también quería hacer alguna puntualización. Hoy creo que no cabe duda de que me he explicado. Obvio, pues sí que hay que poner una balanza si compensa eso que es lo que costa por la eficacia que tenemos acá. Pues sí, habrá que poner una balanza y todavía incluso no pasan los 15 meses como para poder saber por qué costa trabajo implantar un programa de este estilo y hay trabajadores que costan esta relación, pero depende de o 27 de informática y todos que estén a trabajar en ese mundo. Estamos en un periodo de prueba y si no percibí, bueno, posiblemente prácticamente no funcionaba, entonces, por los problemas que daba, o lento que era y determinadas cuestiones, pues no se estaba utilizando prácticamente nada, o bien utilizada. Y este sitio está utilizando prácticamente todo el mundo, y bueno, todo el mundo, o sea, en estos momentos. Y por lo tanto, a variación que hacemos ahora, pues todavía no puede ser completamente positiva desde mi punto de vista, porque también a empresas se comprometieron a dar una formación muy exhaustiva y que al final no fue tanto como nos deseamos, hay que exigir un trabajador del Concello que se ofreció, porque se conocía este programa, a contribuir también a la formación de otros trabajadores y trabajadoras del Concello, y dentro de unos meses veremos si le damos continuidad al contrato o nos desvinculamos de la. O que sí también quiero decir es que a esperanza del Concello es que la Diputación de A Coruña se paga con ese programa y pasa a ser gratuito para todos los de la provincia. Eso acaba de pasar en la provincia de Pontevedra, y porque hay un mayor programa. Entonces esperamos que eso pase a ser así y no tenemos que pagar absolutamente nada más por el programa, que no es eficiente, eso no cabe ninguna duda, porque lo estamos comprobando. ¿Tienes su vista colonial? Sí, bueno, xa sabemos que os costos 12.000 non sabemos canto custo de mantenimento anual, desde logo a formación, pero que ten que dar todos os sistemas que se implantan en diferentes empresas e sedes da administración levan consigo un traballo de formación de aquelas persoas que van a utilizar o sistema. Realmente ignoramos si se utilizaba moito ou pouco o sistema integrado de xestión municipal no Concello da Pobra, pero tamén é ben certo que a plataforma que ofrecía a Deputación, insisto, de forma gratuita, estaba moi mal plantexada na Pobra da Carmiñal, e isto si me consta, porque diferentes paquetes ou autorizacións, actualizacións que tiña que recibir ese sistema non foron solicitados e non foron implantados desde anterior da administración local, co cual tiñan ou estaba, según teño entendido ou según teño informado, este Concello, digamos que rezagado con relación ás posibilidades que a propia rede da Deputación da Coruña era capaz de dar. Por tanto, había un outro camiño para actualizar o sistema da Deputación e era que a Deputación, máis ou menos rápido, máis ou menos lento, conseguir que esos paquetes, esas instalacións necesarias de actualización se entraran, se fueran entregando os novos módulos, por lo tanto, actualizar e poñer ao día o noso sistema no Concello, porque todavía non se dixo, pero estamos falando de unha forma como se fora un capricho, ou cando é certo que hai unhas datas, especialmente en 2018, é unha lei que ustedes citan, a 39 de 2015, que hai que cumplir, pero tamén é certo que xa no mes de setembro do ano pasado, ou sea, estamos falando de fai 13 meses, aquí aprobouse por unanimidade
a necesidade de unha transparencia, de un portal e todo o demais que agora encontramos que se empeza a levar a cabo. Resumo. O sistema de Diputación podía traballar mal ou menos ben, pero desde logo era actualizable, mellorable, por tanto, seguimos tendo que negar sin estar moi seguros da necesidade do cambio realizado. Particular. Bien, nosotros todas las cosas que se hagan para mejorar, bienvenidas sean. El programa era mejor o peor, si tiene otras aplicaciones o no, yo personalmente lo desconozco, pero que luego a partir de una base de intervención, donde creo que la disposición de todo el mundo debe ser mejorar las cosas. Si nos sorprende la explicación del alcalde cuando dice que por un lado que el programa funciona mejor que antes y que es bueno, y por otro lado que no saben si la aplicación va a funcionar bien o mal. Y que sobre todo lo que nos falta y sobre todo creo que falta es formación. Creo que todas esas cosas antes de decidir comprar un programa que a lo mejor los técnicos están planteando dentro de un tiempo, después de una evaluación, de dejarlo, creo que hay que ser más serios. Y realmente lo que criticamos no es que ustedes hayan cambiado el programa, sino sí que lo que criticamos o que no estamos de acuerdo y compartimos es la forma que lo hacen. Creo que siendo un gobierno de minoría, una vez que determinan que hay una necesidad, que esa necesidad puede dar una oportunidad de cambiar una herramienta con un coste el que sea, pero que realmente puede ser más rentable, puede ser más productivo para el día a día de nuestros vecinos. Nosotros no estamos en contra de ellos, sí que creemos que lo que tienen que hacer, o lo que deben hacer ustedes es hacer una reunión, consensuarlo, explicarlo, aclarar inquietudes de los distintos grupos políticos para encontrar nuestra situación sobre una decisión que ustedes han tomado con su criterio. Podemos compartirlo o no, pero bueno, si los mismos dicen que no saben si al final van a dejarlo o no. Eso no está. Por otro bueno. Bueno, que evidentemente funciona mellor que o anterior, tamén pois, o demostra o feito de que todos os que estamos aquí temos acceso a gestión. Antes non era así, non? É dicir, tanto os membros do goberno como os membros da oposición ahora mismo todos podemos acceder ao sistema e actualmente actualizar pues, todos os documentos que hai pues, desde calquera departamento do Concello a golpe de clic se vai desde a casa ou onde esteamos. Eso é algo positivo. Eu creo que cando o alcalde, bueno, que lo que diga él, pero cando o alcalde se refire que evidentemente nos non só nós, o que é máis importante, os traballadores e traballadores do Concello pues, comentan que realmente pues, isto é moitísimo mellor e máis operativo, pero como pasa sempre, todo este tema que ten que ver con informática, con digitalización, con electrónica, pues leva o seu tempo e todos, cada un ten o seu ritmo, cada un de nós, e non a todos pues, nos costó mesmo, ¿no? Que lle costou un pouco máis, e nese sentido, pues, se fala de, vamos a darle un tempo para ver que todo o mundo pode funcionar ao 100% con este programa e con este sistema, que a priori funciona moito mellor co anterior e que realmente está pues, sendo moitísimo máis operativo e moitísimo máis ágil e que creemos, estamos casi convencidos que pues, vai a ser moi fácil pues, encher o portal de transparencia de toda a documentación a un golpe de clic cando realmente o sistema que tiñamos hasta agora era realmente laborioso, complicado e esa é a realidade non só do mesmo Concello, na maioría dos concellos que seguen con ese sistema, porque o podemos ver porque todos temos, ou a maioría, acceso a un ordenador e vemos como funcionan os outros concellos e ten moito que ver, pois isto. Pois nada, é certo que este tema se tratou nunha das reunións que tivemos de seguimento, non é fácil cada decisión que hai que tomar, pois debatila, discutila, porque son moitísimas, isto se comentou, parece algo operativo, é algo que ten que ver co día a día do traballo administrativo, e, bueno, a veces hai que tomar esas decisións, e o goberno pois, ten que tomar esas decisións. Neste caso, pois agora pedimos o apoio de todos para que sexa máis fácil que exista esa interoperatividade entre as duas plataformas, o sea, coa seda electrónica, pero nada máis que isto, ok, algo que nos decimos. Ben, procedemos a votación, votos a favor, votos en contra, abstencións.
Pasamos entonces ao terceiro punto do día, que é a proposta relativa para a aprobación definitiva do inventario de camiños municipal. Ben, é a segunda vez que se trae ao pleno, a primeira vez foi desvotado cos votos en contra da oposición, e, bueno, nos vemos na necesidade de volver a traerlo porque estamos nun momento que non vamos ni para adelante ni para atrás, porque sin resolver as alegacións presentadas, sin poder aprobarlo, non podemos admitir máis alegacións que xa se están presentando no Concello, e queremos aprobarlo de forma definitiva hasta a seguinte vez que traigamos, que previsiblemente será no mes de xaneiro, donde incorporaremos pois esas novas non quero chamar alegacións, esas novas pois reclamacións, propostas, chamamos como queramos os vecinos e vecinas da obra, porque dixemos desde o primeiro momento que é un documento aberto que ten que seguir llevando ao longo dos anos, tanto antes que estable pois mellor por suposto, pero seguramente surgirá má historia de aquí a xaneiro e a mellor se cadra durante o 2017. É un instrumento que é necesario, sobre todo para o Departamento de Urbanismo e para os vecinos e vecinas que coñecer se teñen as súas fincas de acceso a camiño público ou non. É necesario para o propio Concello saber cales son as súas vías e camiños e pistas de competencia e que debe manter un bo estado dentro das posibilidades que temos hoxe en día. E tamén decir que cando foi ese a aprobarse, fomos por todo o Concello, non por todo, porque non chamamos ir ao Maño, pero os vecinos do Maño foron avisados para ir ao Campiño tamén, estivemos no Campiño, estivemos no Camiño Ancho, estivemos na Angustia, estivemos en San Isidro, estivemos na Ribería, e, bueno, intentamos que non fora algo que se ocultara e aprobarlo no pleno sin que ninguén se enterase, sino todo o contrario, que todo o mundo tiene a oportunidade de alegar. E, volvo a insistir, tenga competencia o pleno e podemos levarlo en cualquier momento, sempre que haya alguna reclamación pendente e que motive un cambio no inventario. Por tanto, solicito que se aprobe de unha vez e que os propios partidos, se teñen interés en presentar alguna alegación ou reclamación concreta ou conocer algún vecino que necesite facerlo, pois que yo comuniquen e que o fagan, porque xa hai, non sei se é o mismo que creo que xa hai 3 reclamacións a maiores e que están pendentes de poder valorarlas tan siquiera, porque ahora mismo non podemos admitirlas porque estamos fora do período de alegacións. Entonces, unha vez que se aproben estas, lle daremos contestación aos vecinos en que términos foron aprobadas ou desvotadas e por qué. Algúnas delas seguramente podrán completar a información e volver a presentarlas e outras supoño que subirán o resultado. Por parte do Grupo Socialista. Bueno, a mí sorpréndeme que sin hacer absolutamente nada, a mesma proposta do 21 de julio de 2016 é exactamente a do 28 de outubro de 2016. Nese momento, cando se tratou este punto, quedaronse unha serie de compromisos porque había un camiño que afectaba a 30, 40 ou 50 propietarios e que estaban no catastro do ano 58 e que non se recollía esa alegación fora de programa. Non se fixo nada ao respecto, pasaron 2 meses, non se fixo nada ao respecto. Eu non atento como poden a creer que se me facer o compromiso que se deu daqui do pleno e solicitar un revisor da ciudadanía e adiantando para poder revitalizar todos os camiños. Porque naquele momento tamén se dixo que a xente que había pedido alegacións e foran desbotadas, o seguinte paso tamén era ir ao contencioso. Entendo que a mellor a lei non permite contestar a estas persoas que fixeron as alegacións, pero si se permite escoitalos, porque se non, cando se fan alegacións, se non se escoita as persoas que alegan, vai a pasar como no punto pleno posterior, que despois que non se recolle ou que se aproba, bueno, non de acordo pois ca xente ou os representantes que saben do tema, non? Entón, a posición do Partido Socialista é a mesma. Si hai 3 meses votou en contra, agora ten que votar en contra porque non cambiou absolutamente nada. A lei é interpretable. E cando se gana pode se ganar nos en primeira instancia, en segunda instancia, con o mismo abogado, os mesmos argumentos perderon. Por lo tanto, ten que haber unha maneira de poder sacar isto adiante e de non facer, o sea, de facilitar os vecinos. Eu non quero que os vecinos teñan que ir a contencioso. Eu quero que o Concello se lle poda facilitar na medida do posible. Se non ten que ir a contencioso, pois irá, porque non se besa ou bueno, por a razón
legal que sexa, pero o que non podemos ver, sabendo que hai deficiencias nesta proposta destes camiños, aprobar. Desde logo, nada variou desde hai 3 meses, nada se fixo en estes 3 meses, e, por lo tanto, a coherencia é a mesma, o meu voto ten que ser igual, porque non vexo unha motivación para cambiar de opinión. Estamos un pouco nunha especie de bucle, desde aquí, que empezou en xaneiro deste ano, con a aprobación inicial deste inventario de camiños municipais, que máis ou menos tuvo unha especie de intermedio no mes de xullo, e a cuestión non é se a ferramenta é boa, é mala ou é necesaria. Estábamos de acordo dentro do Benegal, desde logo, xa en xaneiro, de que a ferramenta é importante, é necesaria, e que hai que facer, por eso precisamente había que ver aplicado todo o cuidado e toda a atención do mundo, pero non foi así cando se trouxo a primeira intentora de aprobación definitiva no pasado mes de xullo. Encontramos agora co mismo problema que nos fixo a todos os grupos encerrados nas nosas posicións, que foi que as alegacións presentadas pola cidadanía ao longo do proceso ou período de alegacións non foran axeitadamente non foran atendidas de maneira correcta, de tal maneira que algo tan importante como acaba de decir o señor alcalde ao respecto de que os veciños saiban se ao seu pé hai un camiño municipal ou non ao pé das súas propiedades. A pesar de eso, as alegacións foron contestadas ou dictaminadas en privado dentro do Concello sin avisar a ningún dos afectados dos que habían interposto estas alegacións, de tal maneira que no mes de xullo, aquí en este mismo pleno, houve un grande debate onde por bordo porque a xente non estaba conforme ca forma en la que se habían atendido algunhas desas alegacións. Estamos exactamente no mismo punto. Esta non é a maneira para o Benegal de resolver este impasse e, por tanto, nos manifestamos na mesma maneira que nos manifestamos entonces. Pues creo que coincidimos un poco en lo mismo. Realmente podemos tratar de un tema tratado hace 3 meses donde todos mostramos una postura, pero que clara respecto a lo mismo, y nosotros nos ratificamos en que no podemos tomar posturas sobre un inventario que es fácilmente reflejable, pero sobre todo en cuanto a las delegaciones y la contestación de los mismos a cada uno de los vecinos cuando no tenemos mayor documentación que esto. Sobre todo cuando semanas pasadas hemos pedido por escrito en un Concello que nos dé un copia de expediente de todas las alegaciones, de las contestaciones, y ni nos ha contestado, como siempre ocurre, aún después de haber aprobado una sala, una moción donde se comprometieron. Y por lo tanto, como si no se entrega información, no pueden ustedes pedirnos que tomemos posición en algo que es importante para todos los vecinos, y algunos probablemente no sentir votos en el contrario, pero nosotros vamos a tomar determinación en tanto en cuanto no tengamos información al respecto. Cuando quieran nos la darán, y a partir de ahí la estudiaremos y para partir de ahí tomaremos o tenemos nuestra opinión al respecto. Tanto en cuanto nuestra posición sigue siendo la misma que hace 3 años. En la mayor parte ha salido, pero bueno. Vamos a ver, o expediente está en el Concello para poder consultar, no vamos a fotocopiar todas las alegaciones y mandarlas a los grupos que se ven aquí, se consulten si se queden. As alegacións, señor portavoz de Benegal, están razonadas y contestadas oportunamente por unha persona experta como era o secretario que temos en el momento que era José Manuel. Estamos seguindo os trámites legais, non é legal chamar aos veciños número de alegacións para negociar con eles nada. Se aprobouse ou non estas alegacións, se lle contesta e se lle dan esos argumentos e eles poden despois volver a presentar os do vecinos no documento aberto. O único que están facendo é retrasar e non sei que vamos a facer porque legalmente non podemos facer nada. Non podemos chamar a esos vecinos e podemos negociar con eles as alegacións porque eso non é algo que contemple a lei. Non podemos facer eso. Non podemos incluir novas alegacións. Non podemos entonces pasar o traballo Guillermo de facer outra vez de mirar todas as alegacións porque o secretario é diferente. E que non sei, nos está metendo nun camiño sin salida que nos guía a donde nos queda levar. Aprobemos isto e é modificable todas as veces que queiran presente despois das iniciativas que queren piensan que volvemos a traer e xa probablemente non sei como teño que decirlo e explicarlo. Nos conduce, pero bueno, claro,
o único importante para analizar a acción de goberno é conseguir que o Departamento de Urbanismo non funcione o máis asínate posible e realmente causar os problemas, sexa como sexa, en base á argumentación que sexa. As alegacións foron estudiadas, se traballou e xa o comentei outra vez, o aparellador e o mesmo como as empresas, os camiños onde había dúbidas. Se recabou toda a información xurídica que había no Concello sobre cada un dos camiños e o documento está moi completo e as alegacións, a inmensa maioría delas, están contestadas correctamente e non hai outra salida. Solamente pode haber alguna ou dúas que non presentaron a documentación suficiente e tan siquiera para identificar con exactitude o camiño que quere que se lle conteste eso, pois que presenten un escrito ben argumentado e ben explicado e se valorará para a próxima vez. Que non sigamos a facer porque si queren vean que consultar o expediente fagan o que queran, pero a lei é o que marca. A aprobación inicial, período de alegacións, se presentan as alegacións, a Secretaría resolve, si se aproba aquí se les conteste, si les explica por qué, e despois se les podrán presentar outra vez a sugestión de máxima profunda. Pero vamos a seguir empantanados con ese tema, si que les parece. De la voz a Concello Socialista. A ver, non se trata de organizar a labor do goberno, trátase de aprobar un documento que esté ben feito e o tema do camiño está perfectamente de contexto que chama que é imposible incluir ese camiño e nunca vai ser posible incluirlo. E eu, sin embargo, si quixera recibir con un veciño sobre este tema, e o único que é que se limpie o camiño o río e se pode utilizar cando tempo cargo. Pero vai seguir sendo un río, é un curso de agua e vai seguir sendo cualquier agua de Galicia, non vamos a poder incluirlo nunca no inventario de camiños. Pero bueno, siga. Bueno, pues ustedes comprometernos a pedir a la de Galicia los trámites pertinentes para abrir ese camino, pues empiecen por ahí. Pero trátase de que hay que escoitar as alegacións, hai que as persoas que fizeron as alegacións para despois non incurrir en erros ou Desde cando se organizan, por Dios? Desde cando se escoitan as alegacións? Se presentan por escrito, se dictamina por a Secretaría. Bueno. Podo decidirlo a todos os veciños cando se presentan as alegacións, pero non son quen dictamina, é o secretario. É o secretario que dictamina e o que dice basta ben se ese camiño debe incluirse ou non. Non, iso non é unha negociación, como se vamos a faltar unha pico ou a facer outra cousa, é unha cuestión legal. Bueno, pues no, nada máis. Simplemente que as cousas hai que ser preparadas e hai que ser legalmente. Non me grites, por favor, non me grites, estamos no turno de palabra. Non cousas que podan meter aos veciños contenciosos inútiles. Non, as cousas as que preparan e traerlas ben feitas o máximo o perjudicar ao menos xente posible, nada máis. Vamos a ver, en contenciosos inútiles non se vai meter a ninguén. Hai unha serie, se explique, uno explica por enésima vez, os criterios que se utilizan para empezar, por encima de todo está o plan xeral, se o camiño está recogido no plan xeral ou non. Está o catastro antigo, está o bo americano, está o catastro actual, se acaba de menos peso ten, están as escrituras que presenten os veciños, están as sentencias judiciais, todo eso se valorou en cada unha das alegacións. E enviando o informe do secretario onde dictamina se ese camiño debe ser incluído ou non no inventario. Efectivamente, hai creo que unha ou dúas alegacións onde é imposible determinar o camiño. E efectivamente poden faltar escrituras, poden faltar o que sexa que poden presentar e o mellor cambiar o dictamen con posterioridade. E incluso hai algún que non podemos admitir porque non está en ningún resultado, pero sí se poden abrir camiños novos. Pero isto é un proceso que costa traballo, que hai que facer a modificación junto a persoa e levar a xunta que xa podemos aprobarnos por incluir novos camiños no plan xeral. Pero que non entendo a postura que están adoptando. Por parte legal. A verdade que non era a miña intención usar este turno de resposta, pero que tamén vou explicarlo por enésima vez, porque parece que lle custa moito traballo entenderlo. A cuestión está en que si é importante para os veciños que o camiño sexa camiño de pés municipal ou pertenezca a alguén, si é importante. A sensibilidade que era a caída neste caso era que naqueles casos, naquelas circunstancias, naquelas alegacións donde a xente, por a razón de que lle faltara documentación, porque era contraria ao que les alegaban, por lo que fora, ben se pudo haber chamado a cada un deles
decirle si tiñan máis documento, si tiñan máis carga probatoria, si entendían que o que estaban alegando non lle era correcto, e a partir de aí a eles non me importa, e que non me importa se o sistema de delegacións que se levou hasta agora era deste xeito ou era daquele outro. Porque falamos de algo tan significativo como é falar onde pisa un pé. Os camiños de pés en esta terra son causa de agresión. Por tanto, ben se pudo e ben se debeu haber chamado a esa xente, explicar o que pasaba, decirle que problemas tiñan, chegar a un acordo de traer aquí unhas delegacións non consensuadas, pero sí faladas, informadas, comunicadas e que todo o mundo supera o que estaba pasando. Eso é, a pesar dos movimentos de cabeza, eso é o que estamos explicando de facto da importancia que ten este documento e do mal que se tratou. E, por tanto, hasta aí. Eso é o que quería. Usted nos está indicando cometer una ilegalidad, porque una vez presentada una alegación no se puede modificar, ni vamos a llamarlo de persona para que aporte más información que diga parte contraria. Porque hay gente que se cambia y gente que no cree que diga la parte contraria. Que estemos favoreciendo un vecino. Nos está convidando a hacer algo que no está permitido por la ley. Y si quiere, pueden consultar ao secretario se presenten as alegacións e unha vez que están presentadas por o Concello é o documento que existe aquí. A mí me chamou a atención por escribir con un lápiz o secretario encima de unha alegación que era para mí diseño un cariño e me dixo, no toques eso que é un documento público presentado por un veciño. Como vamos a modificar eso? Como vamos a chamar a un veciño para que aporte máis información cando menos teniendo en contra dos intereses de outro? O que están maltestando é absurdo. E se isto se tivera aprobado a reducción ao pleno, todos esos vecinos xa terían tido oportunidade de presentar e nos estaríamos preparando para verlo en serio. Pero non quero. Por todo o Partido Popular. Non pido a palabra. Sí, pido a palabra. Non lle estou pedindo a usted que faga prevaricacións, non, en absoluto non. Usted sabe perfectamente que non, en absoluto. Non é vostede en absoluto, en momentinho, eu falei futuro de falar, por favor, déxeme a miña aquí, pero está falando de un modelo. Usted le puede hacer el compromiso que explicitarnos que aportarán nueva información. Sí, le puedo explicar qué significa eso, porque usted no me entiende. Voy a explicar qué significa eso. No, usted no me entiende lo que estoy diciendo. Vamos a ver. O que estoy diciendo é que hará, donde haya una disputa, una cosa que non quede clara, se hubiera llamado a quien quiera que fuera. Aparte A y aparte B, eu non estou dicindo que usted beneficia a ninguén, en absoluto. Eu que estou dicindo é que se hubiera falado cos vecinos precisamente por esa misma importancia que usted receta ese concepto, como ben manifestou usted ao principio desta cuestión, a importancia que estos pequenos camiños teñen para cada un dos homes e mulleres deste país e deste povo. Por eso, era bo haber falado con quien quera que fuera, sin en absoluto alterar a lei, para chegar aquí con un consenso amplo de eles e de todos nós, pero legal, indudablemente. As legalidades xa se fan por outro lado. Dígame, cada destas alegacións, o que veciño ou veciña non foi informado, sobre todo as situacións que coñecíamos de que había problemas para os que non conocemos, non podemos informarnos. Pero todos os temas onde había conflitos con camiños están perfectamente informados e presentaron as súas alegacións. Pero bueno, é igual. E non te admito que diga outra vez que este traballo se fixo mal, porque non se fixo mal, se fixo concienciadamente. Indudablemente esa é a súa opinión. Claro, a miña xa la dixen. Por Partido Popular. Bien, nosotros lo único que reclamamos es información. Si el ayuntamiento tiene mucho problema en hacer unos fotocopias y dar una copia de expediente, pues se van a mejorar. Pero lo que queremos es, para tomar una decisión sobre algo que está experimentado para muchas personas, es que la información que creo que es lo mínimo que podemos. Si no nos la quieren dar, por lo que sea, y si tenemos que venir aquí, era tan sencillo como mandarnos una carta, venga a ver expediente. Pero también digo una cosa, es decir, todo recabar información de la forma que entienden que es oportuna y sobre todo en función de la disciplina del límite poco puede suceder. Por venir aquí por las mañanas, no puedo. Si lo que ustedes pretenden, y creo que es lógico, es solucionar un tema, pero hoy en día solucionar un tema, pues oiga, al menos tendrán que dar información. Yo ya no digo, yo no voy a entrar en el tema del procedimiento, porque luego, si ver la información de los caminos, creo que la gente ha alegado a si tenemos constancia de personas, como se lo dijimos en el pleno pasado, como se trató este tema de que en el mismo camino pidiendo cosas contrarias, Eso no es cierto. Señor, yo le digo que a mí la persona, lo que pero no es cierto. lo que puedo decir
lo que ha puesto por escrito, usted me va a decir que lo tiene por otro día, pero bien, pero para saberlo eso por escrito, lo que usted nos le ha dado copia de la documentación de los pedidos. Que nos va a ayudar, que tenemos un equipo, que han comunicado, que tenemos es tan sencillo como un problema de actitud voluntaria. Y oiga, y me parece muy bien, que esto me parece muy importante, que es muy trascendental con muchas cosas de la Internet. Pero creo que lo que no puede ser o no debe ser es que usted, sus criterios, nos lo quieran poner un poco con un poder que sea más allá. Todos tenemos libertad, tenemos todos libertad de opinión, libertad de discrepar o conjugar dentro de nuestra posibilidad de acertar o de errar. Entonces, en momentos que o seu voto vai ser favorable ou contrario segundo lle parezca a contestación das alegacións. As alegacións non é algo que nós non estamos ni de acordo ni en contra. É unha contestación legal por jurídico do Concello. Eu non entrei a decir se un camiño tiene que incluirse ou non, porque para algo non iba a admitir o secretario. Entón, que quieren valorar e non o entendo. Yo soy el que puedo decir algo que sentido toda la documentación. Yo soy el de la documentación, usted me está diciendo que yo de por bueno las alegaciones que tenga hecho, las he hecho, entiendo que las he hecho de buena fe y de buen corazón, y buscando la objetividad, y buscando la legalidad. Pero entiéndame que yo, como contrario, como representante del grupo político, tengo derecho a algo tan trascendental como esto, donde yo, cada semana, no sé por qué, a mí me vienen 2 o 3 vecinos hablando del tema de caminos. Unos porque no se enteraron del plazo de delegación, otros porque enterados se alegaron de una forma que otra. Y lo que sí pasa es que hay una inquietud. Y yo, por eso lo digo, no lo estoy poniendo en mi conocimiento. Mi reconocimiento sea legal o no sea legal. Que ustedes hayan hecho una cosa, no. Que los vecinos solo le estoy diciendo lo que he dicho desde el principio. Para tener un criterio de decisión sobre un tema trascendental, del cual viene mucha gente a mí a preguntarme, supongo que los otros grupos políticos, lo mismo, información. Después, sobre esa información, la decisión que nosotros adoptemos, permítame que sea además. No, a mí no me gusta que usted entienda que defienda su postura, como cada grupo político defienda la suya. Pero creo que no estamos aquí para adoctrinar a nadie, para llamar la atención de ciertos términos o ciertas posturas o de ciertos volúmenes de voz. Bueno, aquí a voz levante, non soy o único que levanta, que se levanta moitas veces. Pero eu digo unha cousa, eu solamente me estou ceñindo aos términos legales, aos tempos, e como se aprobaron todas as cousas que se aprobaron ao largo da historia neste Concello, que nunca se fixo semejante cousa de chamar a ninguén cando presentaron as alegacións, ni echándose a seguir, non, estou dicindo eso algo. E eu te pregunto, que problema hai se o profesor viene aquí a Xaneiro, o seu partido recolle todas as propostas, as trae aquí en Concello e se valora e se incluen ou non, e se valora o secretario que tenemos nese momento. Que problema hai? E que non entendo cal é o problema. Usted puede no entender. Y cada uno entiende lo que quiere. Yo no vengo aquí como usted pretende adoctrinar y diciendo las cosas que hacer las cosas que quiere hacer. Mire, yo sinceramente creo que un documento tan trascendental como este es porque para mucha gente es importante. Creo que puedo decir la misma historia que hablamos antes de la sede electrónica. Creo que donde se equivocan es en las formas. Que probablemente un gobierno en minoría tiene que, antes de tomar decisiones y llevar las cosas a un pleno de esta forma y de esta trascendencia, haberlo planteado y actualizado de otra forma. Su decisión y su libertad es hacerlo como quieran. Para eso está ahí de alcalde, porque lo han puesto ahí usted y las otras formaciones políticas que lo han puesto y son responsables de lo que ocurre. Esa responsabilidad nos la transmite a los demás y al menos a nosotros. Pero vuelvo a decir que yo lo único que quiero es información, porque independientemente de que esto sea un documento vivo, que usted se comprometa dentro de lo que se puede hacer, que tal y cual, una vez que se aprueba, se aprueba. Y yo creo que algo que a mí mis vecinos, en mayor o menor número, me transmiten que para ellos es importante y fundamental, incluso a gente que dice que, pues, oye, no lo que sea, mira, quiero estudiar, si le parece mal que quiero estudiar, yo no estoy diciéndole, pero sí. Entonces, hay que estudiar las delegacións e que vai pasar. Algún tiempo acabado, temos que desbotar o informe do secretario interior, volver a facer outro informe e que nos está levando un calzón sin saída. Eso que está pasando. Eso está pasando. Vamos a ver, es que parece que la culpa es nuestra de no tener información. Y cuando la recabamos, también la culpa es nuestra porque tenemos el problema. No, es que vamos a ver. Yo es que lo mismo le dice usted. ¿Qué problema tiene usted para darme la información de este expediente? Es que no lo entiendo. Si es algo que habría que consultar cuando quiera. Pues oiga, me lo podrían comunicar usted por escrito cuando yo le comuniqué por escrito la solicitud de documentación. Miramos a mandar. Ahora ustedes no contesten y pues la culpa es de los demás y que ustedes no contesten y que todo está bien. Yo no digo que esté mal, no lo contesten. Vamos a ver eso. Vamos a ver. Pues eso todo. ¿Todos en contra? ¿Abstencións? Pasamos ao siguiente punto do orden do día, que
a proposta da alcaldía para a modificación da ordenanza fiscal de impostos sobre vehículos de tracción mecánica. Tengo a palabra a señora portavoz Chaparro. Sí, la modificación la ordenanza fiscal de impuestos sobre vehículos. Trátase de engadir no motivo de excepción por minusvalía a as persoas pensionistas de incapacidade permanente en grado total, absoluto ou gran invalidez, igual que os pensionistas de clases pasivas que teñan recoñecida unha pensión de xubilación ou de retiro por incapacidade permanente para o servicio ou inutilidade. Hasta ahora pues, non estaban recoñecidos este sector da poboación dentro da exención, dentro da ordenanza, no artigo de exencións, e considerouse oportuno pues, traer esa modificación a pleno con ese objetivo, ¿no? De que estas persoas pues, non teñen que pagar. Bueno, a este punto sí que vou adoptar afirmativamente, porque é certo que hai persoas que poden ter unha incapacidade para a súa profesión, unha incapacidade total, absoluto ou gran invalidez, en cambio non tiñan unha minusvalía, e hasta ahora os que tiñan excepción solamente eran os que tiñan a certificación de minusvalía. Vais a beneficiar peso moita xente, bueno, parece que, aunque as pensións, sobre todo, de incapacidade total, suele ser de pouca cuantía, bueno, votar afirmativamente porque me parece, en este caso, un pouco complicado. E a ver se arreglades eso. Sí. Volvería. En Rubén vai contar agora, efectivamente, o obligación legal e non ten máis outra enfermedade. Particular. Perdón. Pues sobre la proposta. Cierro la comunidad. Pasamos al siguiente punto del día, que es la aprobación inicial, definitiva, de la ordenanza reguladora de las zonas previstas conocidas como el Carmiñán. En palabra al portavoz del Gobierno. Bueno, pues sí, tenemos a aprobación do pleno da corporación da ordenanza de xa pues veu por primeira vez, se non recordo mal, en novembro de 2015, por distintos motivos, pois non pudo chegar hasta agora a aprobación definitiva. Tiveronse en conta moitas das alegacións que presentaron tanto o BNG como a Asociación de Comercio da Obra. Outras pues, non puderon ser aceptadas e pues, pasamos agora entón ao debate a lo que teño que comentar. Bueno, hoxe por la tarde recibí un comunicado de urgencia do verano, ¿no? No que piden a retirar esta ordenanza e que se valore un novo documento conceptual. Eu estou de acordo con eles e fan un resumen das alegacións que non foron recollidas. Si no tendes e que queredes que pase a dar lectura do seu documento das alegacións do todo, si bueno, pois a ver, Cada Gobierno en segunda. bueno, ao Partido Socialista chegou o sea, por tarde un documento nese sentido, non? Comunicado de urgencia para a aprobación definitiva da ordenanza de todas as naciones. O que di é que non se ten logo informarse no Juzgado do Concello de Rasco para a aprobación definitiva el nin de tal siquiera facilitarse non copia da mesma aos hermanos con incredulidade como este documento o que totalmente sentido mayoritario das variacións presentadas por la asociación nomeadamente nos siguientes asuntos. Primeiro, a planificación prevista no ámbito da aplicación do artigo 2 é ambiguo, xa que non se definen os niveles de restricción.
ver si funciona. Pois, bueno, no primeiro, a planificación prevista do ámbito da aplicación do artigo 2 é a que non se definen os niveis de restricción. Non consideramos oportuno que o nivel de restricción sexa o mesmo para a rúa extremo que para a plaza das 5 calles. Tampouco resulta coherente fixar plazas de aparcamentos PES onde previamente se fixaron as rúas PES. Segundo, non se define a figura de estacionamento temporal no sentido de ser destinada a residentes propietarios de garajes ou empresarios das rúas ou se definitivamente se abre a todo público, situación que iría de ir a plazas 5 calles para la callada como espacios totalmente abiertos ao tráfico rodado para acceder a esos aparcamentos. Terceiro, non se define un régimen de horarios para limpieza e mantenimento das rúas, como tampouco se define un régimen para sábados, domingos e festivos. Cuarto, non se limita a velocidade dos automóviles e circuladores ao paso a pé. Quinto, o régimen horario previsto na ordenanza limita o acceso aos empresarios das rúas en favor das empresas de reparto, que son totalmente lleas á rúa. Isto será de situacións como que o servicio de reparto do Corte Inglés pode acceder ás rúas de 7 a 12, de 14 a 8, mientras que un comerciante ou estaleiro de esa rúa únicamente pode acceder de 7 a 11. É sexto, o feito de emitir autorizacións genéricas abre a posibilidade de permitir un documento non justificado dos accesos ás rúas que unís por parte dos vehículos totalmente ellos esta. Este é o comunicado que manda o DEAN e que solicita unha máis a retirada desta ordenanza que se elabora un novo documento consensuado con todos os sectores implicados. Eu creo que, que sería bom. Entre outras cousas, a ver, na lectura que fundando a ordenanza, por exemplo, a rúa extremo, pregúntome se vai a permitir o paso de camións de carga e descarga, porque aquí tampouco están todas as rúas relacionadas, e a rúa extremo, a rúa onde está o Cumbra, todos estos, eu creo que con esta ordenanza na man, ou se quer meter o camión, ou a mellor, pois pode meterse no camión. Hasta ahora, as lavadoras levaban un carrito, deixaban aparcado frente a Fernández Varela, e levaban a lavadora nun carrito de man, e agora, pois, a mellor, se alguén quer acceder ali, pois o camión, pois habrá que retirar todas as terrazas. E despois hai outra cousa que tamén, por exemplo, eu me pregunto, só se deixan bicicletas con rodillas. Entón, a xente que vive no Caramiña, sea na Zaribarra, na Casa Andrés, na Rotera, onde sea, no Caramiña, e teñen que pagarse con dous mínimos. Un máis grandiño, de 7 anos, 8 anos, que vai ca bicicleta a Plaza Maior, e outro pequeniño, con cochecito, con rodillas ou como sexa. Que fan? O sea, a ver, por onde van? Por a carretera general non pode ir, porque o grande ir para esa que rica bicicleta e tal. E só non que dar unha opción, ir por la acera, por la varela. O sea, a mí non me parece ben que vayan facendo caballitos, os adolescentes, e molestando, non? Ou unha moto e falo de rate. Non, eso non. Pero hai cousas que preguntamos a esa pareja de xóvenes que ten dos nenos de distintas edades, e o grande, por que na Plaza Maior ca bicicleta? O sea, hai cousas que aquí non, o sea, non sei, son ambiguas ou, hombre, que ao final pasarás a vista gorda, supoño, pero tamén se alguén se ve unha circunstancia así, pues tamén nos pode gustar. As motos, por exemplo, están restrictivas. Como que digo, se mete unha moto para parar sen meio. A ver, son preguntas que ao margen do DEAN, pois que fomento, non? Quisiera decir que ese documento chegou a través dun correo de Nosfoga, aquí que se nos criticou por non seguir, creo que debía enviado directamente a conta da alcaldía ou a unha conta da generalidade do Concello. Entendemos que neste caso deba de dirixirse ese documento ao que a Asamblea, sino ao Goberno ou ao Concello. Pero bueno, vamos a ter consideración de todas maneras. ¿Qué problema? Ben, o BNG, desde logo, participou, ben o saben, na elaboración de alegacións que presentamos polo mes de xaneiro deste ano. Facíamos unha entrada que, máis ou menos, por desgracia, sigue sendo válida ainda frente á redacción que se nos presenta
para o pleno de hoxe. Nos decíamos, creemos que realmente ten que ser así, que calquera regulación, calquera ordenanza reguladora deste tipo de zonas, o que teñen que ser suficientemente restrictivas precisamente para preservar o carácter peonil das mesmas. Non é regular o tráfico, é regular que non entre o tráfico. Realmente, como facendo unha esencia de resumo, ¿no? Nos pedíamos eso e presentamos unhas alegacións, pero seguimos encontrando que, a pesar de que unha parte das alegacións foron sí incluídas, encontramos unhas indeterminacións que non nos parecen boas, y creo que son mellorables, que creemos que este regulamento, esta ordenanza, que xa ten un tempo, xa ten unha edade, a verdade, que se pudo haber mirado antes con máis detalle en algún outro momento para non estar como estamos agora. Por exemplo, a lei aporta a que prácticamente calquera poda entrar os seus vehículos á zona, porque, e iso é un exemplo, pero aquelas persoas que sen ser propietarias de vehículos e residan na zona, nese caso, obterán unha autorización xenérica para o acceso rodado excepcional á zona co fin de que os seus familiares ou persoas ás que elas autoricen poden acceder á zona con vehículos co fin de levar a cabo carga-descarga ou acceder a garaxes. Isto implica que por lo menos como entendemos dentro do BNG, esta redacción é que calquera poda abrirlle a porta para que calquera acceda a esas zonas. Creemos que, primeiro, que este regulamento que non foi necesario durante moito tempo abriuse a porta no sentido de unha premura por unha serie de cuestións sociais, seguimos creendo tamén que outra das premisas que nos considerábamos importantes e necesarias para acadar un bo ou para chegar á redacción final dun bo regulamento, pois falábamos de informes técnicos e de expertos, ou cando menos da Policía Local, que non sabemos se irán entregar, pero non temos a nosa man, por lo tanto, debemos pensar que non. A opinión e participación na redacción do regulamento de residentes, costaleiros e comerciantes das zonas a protexer, que, polo visto, según acaba de leer a portavoz do Grupo Socialista, unha organización deles se queixan de non haber sido escoitados, e, desde logo, no caso de que se aprobe, establecer un período de proba antes de traerlo novamente ao pleno. Porque se hubiéramos intentado eso, estaríamos agora tendo unha idea moito máis cercana da validez ou non validez da cuestión do regulamento do que estamos a falar. Por particular. En cuanto al martes en la comisión informativa, nos transmitisteis que realmente habéis incorporado las alegaciones de TEAN como de Megano. Pues hoy entendíamos que realmente nos habían tenido en cuenta con su lado y mejorado lo que también mejorase sobre todo una actividad como el TEAN, que creo que es un sector importante en nuestro municipio, el comercio, que es algo que tenemos que siempre conseguimos todos cuidar y más para que vaya mejor, y que al final es que sus puntos de vista creo que tienen que ser tenidos en cuenta en temas tan importantes como este. Nuestra sorpresa es hoy a lo largo de la tarde, nos también mandar un correo electrónico comunicado de TEAN, donde el trasfondo del comunicado es que ellos no se sienten que las alegaciones que hayan presentado se hayan tenido en cuenta. Dicen incluso que no se les comunicó nada, que no se les comunicó o no, pero sí que creo que algo que es importante, que no es urgente, porque en realidad la urgencia es que desde diciembre del año pasado, estamos casi un año después de debatir el definitivo, y luego, si hay alguien que creo que es parte interesada, hay que tener en cuenta como la elección de año, hemos una total discrepancia con todo el reglamento, yo os invitaría a que lo retiramos del punto de orden del día, que a estudiar, que se sentara, que se consultara, porque si no, nosotros realmente vamos a votar. Porque es importante, y todo lo que buscamos es regular el tránsito en esas calles que realmente hay que cuidar, y sobre todo tanto cuidar por el bienestar de las personas como por los comercios que en ellos están. Lo más interesante, lo más lógico sería que la calle lo retirara del día, poder dar una vuelta, hablar con las personas que tienen sus obligaciones, en el sentido de que expongan sus motivos de por qué no, porque sí, porque no, y mejoraron todo lo que se pueda.
bueno, primeiro, sentir moitísimo a reacción do DEAN, porque, bueno, hasta ahora a comunicación entre o goberno da Pobra e en concreto comigo e con todos, pero por rival de desenvolvemento local, foi bastante amena, ágil e sempre sin problemas. Entonces, que este comunicado non se dirixira ao goberno, ni siquiera unha chamada desde a asociación, nos sorprende. Y además, a mí personalmente, no sé, de una forma especial, porque hasta ahora nunca cualquier mínimo problema que hubiera, pues se solventó de una manera pues fácil y bueno, sin ningún problema, ninguna actitud por ninguna de las partes. Por lo tanto, primero sorpresa. Es cierto que non se lle fixo chegar ao DEAN esta proposta. Y bueno, probablemente foi culpa mía, en concreto, de hacerlo. A verdade, pois, foi todo un pouco a presa. Disculparme públicamente por non facela chegar con antelación. Pero bueno, eu, a verdade, tamén a marxen de que... Sí, se non por que non sabe aprovechar. Non hai obligación de mandarlo. Bueno, exactamente, pero bueno, é certo que eles presentaron alegacións e non hai ningún problema en recoñecer que se pudo ter mandado. En todo caso, iba a ir por aí, ter unha veta aprobada pues, non, pero se se aprobaba este regulamento, evidentemente se que mandaría ao DEAN. Non é certo que non se tuveran en conta as alegacións do DEAN e ademais foron, igual que o resto, pois informadas polo secretario anterior, José Manuel Solía. O feito de, e quixera explicarlo ben, de que estivemos nunha situación de falta de persoal neste concello, tanto no caso do secretario como xa o repetimos tantas veces, que son a excusa, pero unha realidade que pesa enormemente no día a día do concello, porque absolutamente todos os documentos, todos administrativos que saen agora, unha gran parte deles teñen que ser informados polo secretario ou secretaria dun concello, e iso ralentiza moitísimo o día a día e o resolver os problemas. Sempre, durante estes meses, había cousas máis importantes que adiantar, que sacar para o pleno, que outros regulamentos que van indo pois, pouco a pouco. Hai tempo xa, polo tanto, que foi informado polo outro secretario que era necesario que revisara este novo cando tivera tempo. E iso foi o que deu lugar á demora. Sí que se analizaron todas as alegacións, en concreto do BNG, que se recogieron moitísimas, e ainda que me parece que non se vai a aprobar agora este regulamento e vai a dar de sí que teñamos que reunirnos de novo e con a asociación ODEAN e con quen queira e tamén cos veciños e veciñas da zona que tamén teñen evidentemente a súa voz, non? Pois sí tivemos en conta moitas das alegacións. A zonificación, non había zonificación e aparece pois nesta alegación ou no regulamento aparece zonificado. Decía o secretario José Manuel, a pequena extensión do ámbito ao que se refire a ordenanza non parece que deba determinar a necesidade de establecer niveis de restricción diferenciados á circulación de vehículos, xa que as dotacións de aparcamento existentes no entorno semellan que poden absorber as limitacións de estacionamento nas zonas termas. Ainda con esta informe do secretario nos decidimos que sí era unha boa idea a zonificación e atendeuse esa alegación. Non é certo que polo menos, vamos, que xo mirei 3 veces, non quero decir que ninguén minta, sino que pode haber un erro, pero creo que na ordenanza falamos de velocidade a pé, non de 20 km por hora, tamén se tivo en conta, ahora mismo non está aquí. Sí, está a paso normal dos peóns. Non é certo que non tiveramos en conta esa alegación, está aquí recollida no regulamento. Por outro lado, sí é certo que aparecen estacionamentos
temporal, pero a idea é señalizalo, porque son estacionamentos de carga e descarga que se van a dar precisamente nas rúas, porque claro, todo isto se complementa coa señalización, e esa señalización se engade a maiores e explica precisamente quen pode entrar neses, como se chama, estacionamentos temporales. Por lo tanto, bueno, ao mellor habría que ter posto no regulamento, pois especificar palabra por palabra quen pode entrar, pero é específico para carga e descarga, ¿no? Con respecto a... Vamos a ver. Ao tema que tamén é algo do que comentaba o Dean, non se define un réxime de horarios para a limpeza e mecanizamento das rúas, como tampouco se define que non parece, de verdade, non parece operativo definir neste tipo de regulamento de zonas peonís horario de limpeza, porque toda a obra ten distintos establecementos comerciais e hosteleros. Por lo tanto, non podemos poner ni siquiera o informe do secretario ao respecto, pois o guía procedente, non recordo onde está, o obxecto de ordenanza é a regulación do tránsito nas zonas peonís, non a limpeza. Resulta plenamente factible atender as existentes expostas sin necesidade de incorporar o horario da ordenanza. Realmente nos parecía máis ben un problema incorporarlo e por iso non incorporamos, que pode ser que non lle pareza ben, non me equivoque non, pero non parece operativo poner un papel a que hora se vai limpar cada calle cada día, senón máis ben un problema engadido ao bo funcionamento do concello. Pero porque sabemos que as cousas sempre pois, non son tan matemáticas, non? Con respecto a non se limita a velocidade dos automóviles ao paso a pé, pois como vimos, sí se limita e eu pongo o primeiro parágrafo, no artigo primeiro. O réxime horario previsto na ordenanza limita o acceso aos empresarios nas rúas en favor das empresas de reparto, que son totalmente alleas á rúa. Isto xera situacións como que o servicio de reparto del Corte Inglés ou de a bordería da lado da casa, é dicir, pode ser calquera empresa que teña que levar pois, a un domicilio que non solamente pois, pode acceder de 7 a 2 ou de 2 a 6, mentres que un comerciante ou hostelero desa rúa pode acceder de 7 a 11. Toda a limitación da señalización vai decir onde todos os repartidores poden estacionar. Eso mellor foi o que faltou realmente. Se permites, mi consola, unha cousa son os repartidores que veñen a dar servicios propios comercios que sostenen por vírgula das 24 horas que é un servicio para o propio comercio e que son empresas que vienen desde noche e o mellor pues, está habilitado o horario que pode explicar que está pensado para favorecer o comercio. Os comercios que son máis entendidos aquí pues, pode pensar a que hora ten que levarse a súa mercancía do almacén que teña aquí e ese tipo de vehículos como o Corte Inglés tendrán que ter un permiso especial porque se supón que non ten a tarxeta e terá que conceder pues, aos municipales que temos no Concello del Estado que serán libres no momento pues, que xulten si veñen a facer unha mudanza ou veñen a facer o que sexa, lle podan permitir. Por tanto, non será ese problema. Pero que tú piensas. Bueno, que pasa que, bueno, eles pensan que será e eu intentaba aclararte e o mellor, eu non vou cuestionar o que o Dean, pois, se pode, non digo que non pode haber un debate, pero digo que nós tivemos en conta todo e analizamos cada unha das alegacións que se fixeron, non? Entonces, con respecto, pois, precisamente, o mellor faltou, certamente, cando un relé, pois, engadir no artigo 3º os proveedores transportistas que mediante vehículos aptos para iso realicen tarefas de carga e descarga para o suministro dos establecementos hostaleiros, porque esa é a idea, comerciais ou domicilios particulares nas zonas señalizadas a tal efecto. Que realmente todo eso se complementa coa señalización. Que é donde realmente, por iso definimos, pois, apartamentos temporales. Entonces, bueno, e logo xa o tema, ese tema
que xa comentaba tamén o voceiro do BNG, o feito de emitir autorizacións xenéricas abre a posibilidade de permitir un aumento non justificado dos accesos a rúas peonís por parte de vehículos totalmente alleos a estas. Con respecto a ese tema, o secretario comentaba a prohibición de acceso a residentes que non dispoñen de praza de garaje pode supor unha discriminación con respecto a quen por dispor da plaza de garaxe, aínda non sendo residentes, poden circular pola zona, porque evidentemente as persoas que non teñen vehículo propio ou que xa non o poden conducir, normalmente persoas maiores, teñen que ter o dereito que teñen os que teñen a posibilidade de entrar e salir cada vez que van a un garaxe. E eu que son persoas que vivín moitos anos na plaza, nunha zona peonil, igual que outras persoas, ves que viven moitas persoas maiores, que ás veces teñen realmente dificultades pois para que alguén lle lave un saco de patatas. Ou simplemente para salir da casa se teñen problemas pois de calquer tipo de problema de saúde e necesitan pois que un fillo ou a súa filla ou se non teñen fillos, algún pariente lle poda axudar a esas persoas a levar calquera cousa ou incluso a traelos ou levalos ao médico, por exemplo, porque eu viví esa situación personalmente, ter que levar a un familiar ao médico e ter que entrar nunha rúa peonil para recollelo, porque esa persoa non pode andar. Entonces, que vamos a facer? Estar chamando a alcaldía ou aos municipais cada vez que unha persoa teña que ir ao médico ou salir tal, se pode andar ben ou mal. É lógico que esas persoas teñen os mismos dereitos que as persoas que entran e saen nunha zona peonil para ir a un garaxe, que pasan o mellor desde o día, se queren. Pero para o garaxe sí. Para o garaxe sí. Pueden entrar para aparcar o coche. Se van 5 veces, van 5 veces. Entonces, ten sentido que esas persoas que non teñen coche propio, pois poden ter algunha axuda. Xa non van entrar e sair, que xa non teñen coche ou non o conducen, pero en un momento dado, unha persoa autorizada pois poderá atender a esas persoas. E, nese sentido, por propia empatía, nos parecía lógico contar nesta resto de regulamento pois con estes casos. En todo caso, xa sei que o mellor sobra explicación, pero, por lo menos, que todos os membros da corporación e todo o mundo que está aquí presente e os que estean escoitando saiban que nós, o goberno de Nos Cobra, non nos tomamos este tema realmente en broma, que consideramos que é un tema importante, que sí que tivemos en conta pois aos profesionais, que o analizamos e, por ser os que poida ter, pois o traemos a este pleno. Sentimos profundamente que a Asociación ODEAN, a través da súa presidenta, pois decidira non facernos chegar de ninguna maneira, ni siquiera comunicarnos de unha forma directa, e que o fixera con todos os medios os grupos políticos que hagasnos estar neste pleno. Si me permiten, sobre ese tema dos vehículos dos familiares ou persoas non con os seus familiares e persoas que as autoricen, evidentemente non van a ser persoas que queran, será, tampouco quisemos coller un número de restringir, decir, unha persoa por casa, porque hai vivendas onde máis de unha persoa pode achegarse, porque son os fillos ou unha filla e un fillo ou o que sexa, pero teñan que presentar a solicitud e justificar a necesidade de que ese vehículo se achegue a esa vivenda. E cada vehículo ten que ter unha tarxeta autorizada. Si non vai poder entrar, si a non ser que se con permiso excepcional emitido pola propia alcaldía ou pola policía municipal. Por lo tanto, non vai haber un descontrol, ni muchísimo menos vai haber un control efectivo. E lo que decía Charlo, la señalización se regulará y habrá sitios donde va a estar la circulación prohibida, como en el extremo, como son las travesías y otros sitios donde nunca se circuló, pues va a seguir siendo así. Porque tenemos que regular. Y quiero recordar que cuando echamos este concello había una desregularización total, no estaban ni colocadas las señales y podían entrar los vehículos, porque desde el rato de tocando una línea no había ni señal, estaba tumbado. Y podían entrar por la línea, no había también había una, ao lado dos mordiscos, donde ponían autorizados
e non se sabía que eran os autorizados, porque non está recollido en ningún sitio. Por tanto, hai un descontrol absoluto. Con isto, regularizamos moitísimo a zona e evitamos moitísimos problemas que se están dando hoxe en día. Que é mellorable, se será mellorable, pero a mí me parece que a proposta de deixar que pasen uns meses, ver como funciona, e se necesita de cambio, pues se van cambios. Na ordenanza ou na aprobación dos finais. Pero a ordenanza está perfectamente preparada para ser aprobada. Opción socialista. Bueno, pues eu creo que volvemos a falar, que falamos antes dos caminos, eu creo que o que se aproba, as ordenanzas ou cualquier punto que se debe ou que aprobar en condicións que satisfagan a maioría da sociedade, en este caso unha asociación que pide retirada me parece que é bastante que representa a muchísimos hosteleiros tamén decir o da limpeza é importante, non é igual limpar as 11 da mañá cando hai xente pola rúa para o comercio que quero limpar as 11 da noite cando non teñen claro, a ver, bueno, ou as 8 da mañá ou as 7 da mañá a ver, o que non se pode limpar é as 11 da mañá directamente queden de seguro que as 11 ou as 9 da mañá non se lles ten que manquilla que non podo pasar a xente, o sea, a mí me parece normal. Eso pasa por non falar o mismo que falamos antes. Si se hubiera falado tras que fixeron as delegacións conmigo, se venía a este pleno con outra ordenanza ou recollido todo todos os puntos que se pedían. Entón, si o que digo eu, se unha parexa o camiñado, ten dos fillos, 3 ou 25, dá igual. Pode, o sea, o neno pequeno que vai por Rodines e outro que vai ca bicicleta sen Rodines, mutado, non? No, a bicicleta todo unha ordenanza que ten que levar. Pero como sabemos, o fillo de 9 anos, vai de ir a Plaza de Maura hasta 5 calles, pero está eso tamén se puede ser. Para deixar as bicicletas ou poñer algunha restricción, porque claro, deixamos as bicicletas e sabemos o que pasa, que ás veces van os maiores e levan, entonces, ao mellor decir, bueno, se non hai un límite de edade, non o sei, pero iso tamén lle demos voltas, non te creas, realmente lle demos as mesmas voltas que lle estás a decir. A ver, Logo hai que deixar un pouco de o sentido común, claro, como todo ten, bueno. o que pasa é que, a ver, si non se ponga na propia ordenanza, pasarán moitas veces 7 anos, sin saber non sei que, vai a responsabilidade dos pais, o sea, pero a que podería? pois vai a responsabilidade dos pais, o límite de edade, que é a responsabilidade dos pais ou dos cuidadores, non? Eu creo que se debería retirar, volver a traer, falar co pequeno comercio, que é unha parte que representa moito a moita xente que están nas túas peores, e volver a traer moito momento, non consigue entender. Bueno, por eso, Gloria. De maneira, creemos que precisamente o que estamos facendo aquí é o que teníamos que haber feito de habernos reunido en alguna ocasión con anterioridade e evitar precisamente toda esta discusión sobre relacións, termos e todo o demais. Aquí teríamos que ir a aprobar un regulamento que estuviera máis ou menos consensuado, acordado, que non se enchera máis ou menos a todos e, por lo tanto, salir para adiante. Eu non me vou a poñer a leer aquí cada un dos artigos onde encontro que cosas que deberán ser correctitas, nin explicar ou tratar de averiguar cal é o sentido de cada unha das frases. O que é indudable é que se hubo alegacións, se houve bastantes, incluso hubo alegacións de xentes a título individual, significaba que, por razóns calesquera que estas sexan, despertou este regulamento o interés suficiente como para que se hubiera falado antes. A incorporación ou non incorporación das alegacións que non teñen por que estar todas ben, en absoluto, como non están ben todos os activos redactados desde o goberno municipal, precisamente esa confluencia de ideas, ese par de ideas super elevado, aquí estaríamos falando sobre aprobar ou non aprobar. Eu non vou discutir con ninguén en absoluto, en ningún caso aquí, se a redacción é boa ou é mala. Eu o que lle quero decir ao grupo de goberno que son quen presentan este
este regulamento que dentro de maneira seguimos notando en falta aquelas razóns que abrían o noso documento de alegacións. De algún modo, o DEAN, que a súa presencia con este documento demostra a non participación de certos estamentos que son significativos, porque a reunir esas zonas se fan para o que se fan, non é precisamente como en moitos casos para promover precisamente un mellor comercio. De todas maneiras, pensamos que ten en conta unha cousa moi importante. Estamos falando de un núcleo peonil realmente pequeno. O sea, aquí cando medimos de extremo a extremo de proa a popa, de valor a estribor, estamos falando de metros. Por lo tanto, as exixencias de ter que transitar coches por dentro dunha zona que pretendemos que este libre de eles é sempre relativa, e debe relativizarse. E iso foi unha das cousas que o BBVA pideu desde o principio nas súas alegacións e seguimos botando en falta, ao menos parcialmente, na resolución final ou na proposta que traemos desde aquí. Insistimos, deberá darse unha nova volta, posiblemente, a ver que se decide aquí, pero desde logo nos entendemos que a proposta que se trae era interesante, é un esforzo, pero non contempla absolutamente todas aquelas cousas que poden incorporarse a ese lugar. Por lo tanto, o noso voto non va a ser. Por particular. Bien, yo eso lo que hemos oído nos resulta algo reciente, articulado de tal, entiendo la buena voluntad de regular algo que es importante hacerlo, con su dificultad que trae, y que realmente no va a ser nunca un interés o conjugar todos los intereses de todas las personas. Pero volvemos a reiterar lo que nos sorprende es que el martes nos dice que básicamente había recogido todas las sugerencias y alegaciones que se habían puesto, sobre todo antes de año. Y hoy es sorprendente que vean, por los motivos que sean, ellos hablaron, nos han tenido una comunicación donde están totalmente, no sé totalmente, pero sin contrariados. Tenemos lo mismo que reiteramos antes, que es una asociación importante que defiende el comercio de nuestro municipio, que es algo fundamental y que hay que cuidar, y que podemos entender que lo lógico para nosotros sería retirar. Si no vamos a votar con la solución. Bueno. No, yo creo que no vale a pena lo mesmo, ser as rúas peonís neste Concello levan sendo peonís algunhas delas moitísimos anos. Afortunadamente non foron moitos os problemas que houve hasta agora. Ainda así é certo que é necesario regularse cando este pleno considere que se sea necesario aprobar un novo regulamento, pois aprobar. Agora nos vamos a votar a favor deste regulamento. Bien, sobre todo esta votación non vamos a retirar porque por conciencia e porque pensamos que hicimos o traballo e por lo que os vecinos non retiramos porque pensamos que é un paso adiante tremendo frente a como está a situación agora e que non é necesario esperar máis. Pero bueno, todos a favor, todos en contra, non se aproba e pasamos ao siguiente punto do día. Tiene una propuesta de la alcaldía de necesitar la instalación de vertederos de residuos industriales en la Concejo de Usame, que conjuntamente se va a debatir si os parece ben como moción do Grupo Municipal de Benegar relativa a oposición ao vertedero na Concejo de Usame. Los inúmeros. No lo deseamos. Bueno, yo entendí que una propuesta realmente asumido y reviso escrito y yo se presentando se debate y después se aprueba todos los aprobados. Bueno, sí, después sí, eso es la situación que está dando el Concejo de Usame, pues recibimos comunicación desde un partido que existe en ese Concejo y de asociaciones vecinales y presentando una moción en el Concejo presentando por lo menos inicialmente a colocar la instalación de este vertedero y que si se va a por lo menos los estudios pertinentes se lleva por cierto en tanto su tranquilidad debido a
sacos de incineración que atravesarán os residuos non parece que sexa o máis citado que se propón no proxecto e basicamente pois, está un pouco en contra do modelo de xestión de residuos que ven pois, exercendo o Partido Popular do goberno da Xunta de Galicia. Por lo tanto, o acordo que se propón, que creo que foi parecido ao delegado, o Concello de Caraballal súmase a moción aprobada polo Concello de Usame o pasado de outubro que manifesta sobre exitamente a instalación dun vertedero de residuos industriais nese municipio. Ordenar os intereses sociais, económicos, medioambientales non só deste Concello, senón que de toda a comarca do Borno. E agora creo que o señor Casal, Sí, bueno, efectivamente, o 17 de outubro o delegado presentou unha moción neste pleno ao seu debate de votación na que exigíamos que a ocupación usase a súa posición no vertedero que estaba previsto construir no Concello de Usame, que non é máis que unha nova como decirlo, novo impulso neste cancro que é Sogama para Galiza, que é unha nova célula de metástase, neste caso na nosa comarca, que é a pretensión de facer un vertedoiro de máis de 20 hectáreas, que construiría 700.000 toneladas de lixo nos seus 10 anos de lixo, 100.000 toneladas por ano. Ahora nos parece que isto é o fracaso dun modelo Sogama, que non é capaz ni siquiera de queimar, que é o que fai Sogama, queimar o lixo para producir electricidade, non se volvemos a vender despois de que pagamos a propiedade do lixo, normalmente despois pagamos a electricidade que nos produce o noso propio lixo que pagamos por momento. Bueno, pues este modelo incluso non é capaz de facer o tratamento que ten que ir normalmente o modelo de vertedorios que cando se impulsou Sogama na época de Fraga, o gran leitmotiv deste modelo, o que nos vendía é que Sogama iba a regular os vertedorios que había no paisaje. Estamos vendo que non é así, e van expandidos. Por tanto, nos presentamos esta moción, insisto, día 17 como o seguinte acordo. Ponerse que a ocupación acorde o ponerse a instalación de denominada Centro de Xestión Ambiental de Usame, un director máis residuos, non es que se ve progresivo ao medio ambiente, así como con os intereses do noso Concello, e solicitamos que desenvolvendo tanto as iniciativas que sean necesarias a fin de evitar a construcción de vertederos sin toda a asignación do Plano Municipal de Rosario. Unha vez presentado isto, nos chega a convocatoria do pleno ordinario do día 27, vemos que ese mismo convocatoria que está asignada o día 21, vemos que ese mismo día 21, pois é unha proposta da alcaldía no mesmo sentido, o día despois, con un acordo parecido, nos descoñecemos se as propostas da alcaldía poden presentarse o mesmo día que se presentaba no día do pleno, imaginamos que sí, evidentemente, deixa chamativo, non? Que o día despois con esta cosa se presente en termos similares. En todo caso, tamén o día 27, cando o delegado presentou esta iniciativa, era unha moción solicitando que o pleno da corporación se mostre contra esta instalación, presentamos unha solicitud ao Concello para que presentara as alegacións pertinentes a este vertedero, porque o plazo para presentar as alegacións para o día 25, por tanto, era posterior ao que se presentar esas alegacións que a nós nos parece interesante a maiores da declaración política que pode ser o acordo plenario que tamén houbera, efectivamente, se estaba o grupo de goberno provisto polo que presenta, de acordo en que este proxecto non se va adiante, pois que acusar esa vontade non só como unha declaración política aquí no pleno, sino tamén adiante ao recurso legal procedimental que tiña na súa marca sentar a delegación ese proxecto. Por tanto, saber se esa solicitud se presentó o mismo día que da moción, pois en este grupo de goberno deu adiante con ela. Grupo Socialista. Que va afirmativamente a ambas. Teño o informe do arquitecto municipal de Usame, que ten un informe extenso de 20 follas. Bueno,
di que se pode, que está sido o vertedoiro que está situado xunto ao río Vilacova, que é o que sorte de agua a todo o Concello de Noia. O Concello de Noia ten uns 15.000 habitantes, por tanto, ten unha gran incidencia. Di que no proxecto que indica que non existen puntos de captación de agua na instalación dos alrededores, e tamén di que é falso, que existen puntos para captación de agua e abastecemento para a nivel das proximidades. O propio arquitecto di entendo que non están estudadas as consecuencias de reservar todas as aguas pluviais como a recollido das subterráneas en puntos concretos e garantir que as correntías provocadas por estas acumulacións de agua non dañen os predios colindantes, os cursos de agua natural en Navarcea e Viñais que non produzcan as correntías e que se generen erosións. A ver, o que se trata é que bueno, que tamén se tuvo en conta a necesaria preocupación que se trata de un curso de implantación en caso de fallo de impermeabilización do vaso ou accidentes que podían risco a saúde dunha boca hidrográfica que abastece a Noia a máis de 15.000 persoas. Que falta medidas de unidades correctoras, un posible vertido, que se busca o máximo aproveitamento da finca e non se centra nun propio impacto do paisaje, sino que se trata, por suposto, que os estilos vertederos próximos se deixe de existir o impacto que o vertedero presentado. Incluso di que se refire a inexistencia de olores producto da descomposición da materia orgánica, que sabemos que cando se descompone chega, non? Bueno, sigue falando, non? Non é bo ninguén o querría nin no seu municipio menos próximos ás súas casas, e desde logo, bueno, pois a miña solidaridade cos veciños de Lousame, pero me parece que sea a decisión máis acertada. Por particular. Nosotros estamos de acuerdo con los acuerdos de las funciones, no compartimos las posiciones motivos de denegar, siempre otras cosas, pero el último que está de acuerdo de las propuestas, estamos de acuerdo con ellos. Bien, yo simplemente quería decir, vamos a ver, a proposta de alcaldía presentou xa estaba presentada a moción completamente certo que tínhamos conhecimento porque eu estive ali xunto con outros concelleiros e concelleiras da zona, estive con o Estorrado de Boiro Novo e Sam e de Alianza Comunista, os fanáticos veciños e veciñas e adquirí o compromiso desde logo de terlo, por tanto, decidimos terlo igualmente. Non é nada especial. Hai outras mocións que estamos deste estilo, que non afectamos o Concello, que estamos de acordo e non presentamos propostas de alcaldía, como pode ser a que despois sobre o vecino. Pero neste caso, unha vez adquirido ese compromiso, pois, lógicamente, cumprimos con ele. En canto ás alegacións, pois non presentamos alegacións porque, bueno, consideramos que xa nos chega bastante o traballo que temos no Concello como para que alegar sobre o que pasan outros, pero sí queremos transmitir o noso apoio a xente de Lousame e da comarca en xeral, e sobre todo, pois, da control, non máis. Sí, bueno, efectivamente, entendemos que o PP non este de acordo a nosa exposición de motivos porque nos a presentación desa moción e o acordo que solicitamos que apoyamos ese vertedoiro vai máis alá das malas dotacións que podas ter ese vertedoiro e posibles afectacións a fontes de onde se colle auga, malos olores, etc. Nós estamos en contra dese modelo, que é un modelo solar. De feito, presentamos unha moción a este goberno que foi aprobada para mostrar tamén o regimento do que a relación a este modelo e a iniciar os trámites para mirar a posibilidade de que o noso Concello vaya a outros modelos distintos. Nese sentido, insisto, a nosa opción vai máis alá de posibles defectos constructivos no vertedero. Sorpréndenos desagradablemente que máis alá de unha moción que, por tanto, cae un acordo plenario que efectivamente é importante, é relevante politicamente, a corporación vamos a tener a súa solidaridade con o Concello de Lousame en contra desta vertedoiro que o goberno municipal perdera a oportunidade de máis alá da cuestión simbólico-política da aprobación do pleno tamén levar adiante accións moito máis competentes e que teñen
máis recorrido na hora de frenar esa instalación como era a presentación de relacións que imaginamos que tampouco levaría tanto tempo. En todo caso, desde aquí a próximas situacións do mesmo tempo que les fala ofrecese a elaborar esas alegacións, sería que o goberno municipal non é quen de falarlas. Non queremos impedir un minuto porque non nos chegamos o día deste concello como para dedicar só outro. Non sei se a Partido Socialista ou o Partido Popular. Ben, votamos por separado. Primeiro, a proposta de alcaldía, votos a favor. A moción delegada, votos a favor. E a prova 3 votos a favor, unanimidade. Pasamos ao seguinte punto do orden do día, que é a aprobación do convenio de gestión de uso do local da Biblioteca Municipal en de Seguridade Xeral da Seguridade Social e Conservadora do Camiña ten a palabra Xerónimo Bermo, a Concelleira de Cultura. Se firma este convenio para regularizar a situación xurídica a efectos de seguir mantendo a cesión de uso da segunda planta da Casa do Mar. O Concello non deberá satisfacer ninguna renda nin gastos, facerse cargo de ningún gastos máis alados de mantemento e conservación dese local. Tamén os impostos. E, bueno, a cesión considerase incondicionada que o local se siga empregando para o uso que ten actualmente, que é de biblioteca municipal. E, bueno, nada. O favor, evidentemente, o convenio xa debería, non sei os anos que leva a biblioteca, pero leva o mío máis de 10 anos. Debería de estar feito, que é unha pena que non se aproveitara pois para os locales onde estamos servicios sociais na parte de arriba, non habelos solicitado tamén neste mismo convenio. Están alteiros. Bueno, é unha pena pois non aproveitar ese momento, pois tampouco temos os locales públicos que dispongan de alguna oportunidade. Non nos impide que no futuro vamos a hacerlo, en todo caso, bueno, este se limita simplemente por la. Sí, pero eu preguntaba outro día na comisión, bueno, primeiro, sorprendernos de que a estas alturas efectivamente o convenio ainda non existise e tamén sorprendernos o moitísimo que tardou en chegar o papel desde Madrid ata aquí, porque a resolución é do 2 de julio de 2015, aquí chegou o 30 de xullo de 2016, ou seja, todo un ano. Ya sabes dónde está aquí. Preguntamos na comisión o martes si este convenio significaba algún tipo de beneficio. Ademais, xa sabemos que non, pero preguntaba para vostede na delegación, por exemplo, si era individual, si tiña algo que ver, ou non sei si a resposta que en aquel momento non salía. Nos volvimos a votar a favor porque entendemos que é bo que exista algún tipo de convenio para evitar cualquier accidente y por lo tanto vamos a votar a favor porque al final es regularizar una cuestión de eso que estaba documentada verbalmente en distintas administraciones durante un largo de tiempo y hay solo regularizar una situación que es lógica. O anterior goberno solicitó no 2013, o sea, retraso ainda todavía maior do que contaba que procedía. Ben, votos a favor. É aprobado e pasamos ao seguinte punto da día, que será unha moción do Grupo Municipal do PSOE relativa a solicitar unha cuadrícula de marcas amarelas entrecruzadas na confluencia da rúa Estracán de Pena con Café Calleja. Isto é que pasa que moitas veces cando hai moito tráfico, se vais a por o lagar hacia o semáforo e hai unha gran fila de coches e ven algún pois do semáforo, seja da carretera principal ou da Rúa da Paz, bueno, ou do muelle, bueno, a veces cando o coche quere cruzar para pasar a Rúa da Calleja, organizan as cousas monumentales, sobre todo ás mañás, non? Eu habitualmente paso moitas veces por ali e cando hai pouco tráfico, pois se capes no coche e o detrás das a marcha atrás non se
bueno, continúa a fluir na práctica. Entonces, pois o motivo por pedir unhas marcas amarelas cruzadas para evitar que os coches paren a vía e deixar a vía a Fernández Varela pois libre. O Concello xestiona quitado con cuadrícula de marcas amarelas para luego Fernández Varela complete con a frecuencia de maneira que podan circular transversalmente os vehículos sin facetas. Sí, muy brevemente, o objetivo da moción é un acordo bastante claro, bastante entendible, nos parece que é unha boa solución, efectivamente, para tanto os vecinos que tenen ali os seus garaxes e, por lo tanto, tener dereito ao coche por cualquier permiso, como as persoas que tenen que facer o reparto para facilitar o proceso de desenvolvemento que se piden ser vínculo con as cosas que no van a trabajar. Y por parte del gobierno, vamos a votar favorablemente también, hacemos a solicitud que si ellos tienen algún tipo de normativa que pueda impedir, pero en principio parece que no es razonable, por lo tanto vamos a votar a favor. Por particular. Pues sobre la moción entonces, de acuerdo con la unanimidad, y pasamos al siguiente punto, que es el punto número 9. Moción do Municipal de negar a eliminación das reválidas e da revocación da 11. Tiene a palabra, señor Carolina. Sí, en esta cuestión, bueno, o BNG quería marcar un contexto de movilizacións promovidas desde a Plataforma Galega de Defensa do Ensino Público, así como as distintas AMPAs e outras asociacións de defensa do ensino público, as movilizacións que se venían tendo lugar na última semana, posto que o pleno era nesta semana, un día posterior que estaba convocada unha folga en todo o Estado español e nos centros de Galicia, unha folga que demostrou que efectivamente o conxunto da comunidade educativa era absolutamente contraria á celebración de reválidas e absolutamente favorable á aprobación da 11. Sabemos que hoxe xa é presidente o presidente da Goberno en funcións xa anunciou que unha das, supone que unha das condicións para a investidura que se iban a suprimir as reválidas, pero ainda así nos consideramos que é importante que non solamente se manifeste públicamente o sentir de pais, nais, alumnado, profesorado, sino tamén das institucións que son próximas ao cidadán, como é o caso da corporación local. A todo isto, os acordos reducen basicamente a eliminación, a solicitar o Estado de Galicia a eliminación das reválidas e existir a derogación da 11. Eu vou votar favorablemente porque a educación pública non se mellor ni se defende que a lei web. Defende-se aumentando a inversión e non con recortes. Como é o caso que mandaron a Europa do presuposto para o vindeiro ano 2017. As perspectivas que teñen para os anos siguientes que será tamén baixando a investigación e educación. Así, efectivamente, os máis grandes as reválidas, que, bueno, anunciouse, pero xa ainda hai que ver que se iban a eliminar, e tamén, bueno, hai outras como que en cuarto de eso elisan teña que decidir menos entre enseñanzas académicas para os bachillerato aplicadas para encamiñar o seu FP. Enténdese que están segregando nese momento aos teus alumnos. O tema da formación profesional básica que arranca a terceiro de eso para apacar tamén os alumnos con necesidades. Por tanto, eu creo firmemente que en esta moción que Bueno, a palabra, señor Concelleira. Sí, nós tamén imos a votar a favor porque estamos de acordo con todos os puntos expresados e porque, bueno, desde o principio foi unha lei non consensuada con outro partido político e a opinión pública totalmente en contra, fixeron oídos sordos a todo tipo de reclamación ou razonamento e é pois unha lei que promove a desigualdade social e non fomenta para nada a igualdade de oportunidades, perxudicando sempre aos máis débiles da sociedade. Entón, imos a votar a favor por todo o que expresaron antes
Os compañeros do seu pleno, exactamente. Por motivo claro. Bueno, como vemos siempre natural, no vamos a votar en contra. Creo que nadie sorprende a nosa postura porque entendemos que realmente o fin das reválidas, o fin da lei non é o que se dice, e cada un pode exponer a súa postura. Entendemos que queremos que a educación é un pilar fundamental da sociedade e do futuro, porque ten que ser que basarse a educación de todos os sexos, pero entendemos que todas as cosas son melleradas. Pero como sabemos tamén que vamos a convencer que non vamos a ir de votos en cara. Por día. ¿Alguien quiere intervenir más? Por su aprobación. Por su contra. Aprobación. Un pequeño descanso de 15 minutos. Me parece.
Uy, se me paró la primera. Y continuamos con a noticia y tras unha moción do Coordinador Galego sobre a implantación dunha unidade de autobús público entre a Póvoa de Carañá e o Hospital da Barbanza. Vamos a ver. Sabemos que o Hospital da Barbanza é un hospital de referencia para prácticamente 70.000 habitantes, o sea, a xente, a poboación dos concellos de Beira, Pobra, Boiro e Porto do Son. Tamén é certo que aí as visitas que se fan a diario para pasar consulta cos especialistas pois se fan, obliganos a que moitos veciños e veciñas teñamos que dirixirnos a aquelas instalacións e casi sempre utilizar un coche privado ou senón utilizar un taxi, porto que o servicio, digamos, público de transporte masivo, autobuses e demais, para nosa Pobra en particular, significa un auténtico quebradero de cabezas facendo enlaces en concellos diferentes do noso. Hai experiencias por todo o mundo de pequenos sistemas de transporte público que teñen que ver especialmente con condicións de núcleos rurais, que pensamos en Dobenegar que posiblemente o máis acaído para un concello como a Pobra, que pasa desde exemplos como son as cooperativas de taxis rurais de servicios de pasaxeiros ou
autobuses pequenos como os que recollen aos nenos e as nenas polo rural para levarlos ás escolas. Por lo tanto, o que unha cousa únese que a outra, porque si esos autobuses que usan para o tránsito escolar ou cualquier outro que se utilice incluso para traslado de centros especiales como son centro de día ou incluso as cooperativas, facilitarían o acceso de todos os nosos veciños e veciñas ao hospital da Balanza por un prezo módico e evitando non só a carestía que pode significar un taxi, aforrando das molestias que significa dirixirse a Ribeira para ter desde Ribeira outro traslado ao hospital e tendo en cambio un sistema de transporte que o recollería e o tería a súa casa. Incidir que Ribeira ten un Boiro o ten, se non recordo mal, un servicio de 10 frecuencias diarias que, por lo tanto, é agora a que queda sin ese tipo de capacidade. Non solamente axudaría a nosas persoas, a xente de Pobra, a trasladarse máis cómodamente, sino que, ademais, tamén axudaría a evitar o colapso que se fai diariamente nos aparcamentos de Balanza e tamén contribuiría, digamos, a minimizar o daño medioambiental que producen os coches nas carreteras. Pero para nós o que é máis significativo, desde logo, é a comodidade e a economía que significaría para os veciños da Pobra do Carañar. Resaltar que parezca que este servicio de transporte podía ter unha serie de que ten unha certa complexidade para poñer en marcha. Recordemos que as visitas que temos que facer ao Hospital do Balanza son programadas, o cual implicaría que o servicio podían coñecer con suficiente antelación quen son as xentes que teñen que ir cantas e desde que sitios, o cual podíase racionalizar incluso e abaratar, digamos, o servicio que se pudiera facer. Finalmente, o acordo que o BNA propón á corporación é o seguinte: o Goberno da Pobra do Caramiñal promoverá en solitario ou en compañía de outros concellos da comarca e outra mancomunidade Arousa Norte a implantación dun servicio de transporte público que comunique de modo eficiente o noso concello co Hospital da Balanza. Buscolista. Eu non sei se a dúda que presentei outro día na Comisión de Información se pode solucionar agora desde o Goberno. Me preguntaban se todavía sigue en vigor a concesión de línea que tiña Ferrín, porque desde logo había un servicio de autobuses durante un tempo sacaron despois de por falta de viabilidade económica. Bueno, non sei porque, se non, habría que preguntarle a esta empresa si le tengan concesión o mellor ubicarlo por convenio, ou para poder facer algún transporte. Eu creo que fai falta para o Hospital do Balanza un transporte público, porque, bueno, se vas ao Hospital do Balanza, enredas todo unha jornada laboral completa, porque vas a viaxe de un montón de horas, non? E por ir tento que esperar aos servicios autobuses. Eu creo que é un servicio que é necesario, pero non sei como hai que facer. Preguntei a un profesional do taxi por si que incidencias así eres cantos clientes, se tiñan moitos clientes ao mes, para saber a cantidad de viaxeiros que por menos que tratan. Dime que normalmente os que teñen os maiores que viven solos e que non van solo a por taxi, sino que fan pois de acompañante, non? Incluso, recordar de estudiantes, dos días antes, que te dan consultas, que te graban incluso moitos días acompañando. Fundamentalmente, es algo que fan os taxistas, os que deron a estas personas con mayor porque estamos de la que se non ten vehículo propio, necesita o servicio de autobús. Non sei como quedaría eso de preguntar si a línea ten que seguir na concesión, e se eu hubiera que facer un plan de viabilidade económica, porque tamén me dicen que o de moi leva dúas personas, por lo visto está sendo un transporte ruim
luminoso. Bueno, luminoso e, a ver, eu debo pasar pola cobras e o que ten a concesión de permito que se va. Eu entendo que é necesario, non sei como vai valorar. De todas formas, o CODI promover, non é promover. O sea, promover non é dicir que é executar, é promover. Eu creo que hai que dar un montón de voltas a todo isto, pero que es muy interesante para nosotros. Ok, por el gobierno conseguirlo, señor Marcos. Bueno, pois moi interesante a todos e todas. Estas inquedanzas que se mostran aquí tamén as temos nós desde hai uns meses. De feito, xa empezamos a traballar neste tema para saber cal era a situación na que se estaba. Nestes momentos, a línea esa de autobús, la que para Teresa, sí que ten unha concesión. É verdad que a lei do sistema de transporte público, a Xunta no ano 2010 fixo unha prórroga automática a todas as concesións por 20 anos. En Europa limitaron esa prórroga a 10 anos, a Xunta seguiu adiante, e despois de varios procesos, a Comisión Nacional de Competencia, ao final, no Tribunal Supremo, pois conseguiu que esa lei fora derogada, non? Ahora mismo, o 19 de julio de 2016 deste mes, sacouse unha nova lei de sistema de transporte público, por lo que ahora mismo se está a espera a que se pagan novas concesións desas líneas. Nós nos pusemos tamén en contacto ca Xunta, o que nos dixeron é que esas líneas ahora mismo están dadas e que próximamente quitarán unha habilitación porque se ven obligados a quitarlas, non? Nos entablamos contacto con varias empresas, entre a empresa que ten agora a adxudicación. De feito, estamos entablados a manter unha conversa para ver cales son as posibilidades de recuperar esa línea, pero, por outra parte, tamén mantenemos conversas con outras empresas que sabemos que están interesadas en coller esa línea, ¿no? Que eles sí que estarían dispostos a cando salga o novo proceso de adxudicación de estas líneas, eles estarían dispostos a asumirlas e a coller esas líneas, ¿no? Entonces, neste momento, o que se nos dice da Xunta é que a línea está dada, que neste momento, hasta que se paga unha nova licitación, a línea a ten concesionaria, por lo tanto non pode entrar ninguna outra empresa, ainda que nós sabemos que sí que existen varias empresas que están interesadas, sobre todo unha delas, e de todas maneiras tamén estamos entablados a falar que a empresa que ten a línea, porque tienen varias conversacións con eles, parece que estarían na disposición de volver a intentar facer frente a elevar esta línea a cabo. É verdad que no seu momento me comentaban que a línea era moi deficitaria, por eso mismo a deixaron, pero bueno, estamos entablados a manter esa conversa para poder recuperarla e unir o que é a obra o a zona copoligonal tomada, que podría ser un punto importante tamén para fomentar os traballadores que van ao polígono que podan tamén dispor do transporte público e enlazala co centro de saúde, o Hospital do Barroco, non? En ese senso estamos traballando, en ese senso temos varias conversas, sabemos do interese, estamos a espera desde que a Xunta quite a nova licitación ou ben que a empresa que ten agora consigamos que volvan a retomar esa línea. E tamén estamos abertos a manter outras conversas, como pode ser cos taxistas, para ver outras alternativas que se podan dar, como eso, pois, taxis compartidos ou demais, pero, bueno, estamos traballando nelo, e, como digo, tamén esperando a que a Xunta volva a quitar unha licitación, porque eles ahora mismo creen que non van a dar novas licitacións e dentro de un mes ou de dos van a ter que volver a dar as cosas, non? Entón, estamos nese punto. Lo particular. Creo que estamos todos de acuerdo en que hay que mejorar los servicios de todos los vecinos para el traslado a un centro importante, pero que nadie, todo el mundo lo hace cuando tiene necesidades. Es prioritario e importante, pero también entendemos que realmente hay que hacer un estudio económico de cómo hacerlo. Y sobre todo, creo que una cosa que apuntaba antes, eso creo que hay que tener en cuenta posiblemente al sector del taxi, que es importante en nuestro municipio, y de la solución conseguiríamos conjugar las dos cosas, dar el servicio de transporte y mantener el empleo y actividad en nuestro municipio. Es algo que lo dejamos en como
viable lo más posible para hacerlo, pero sí que estamos de acuerdo en que tenemos que buscar una solución al problema. Obrigado. Ben, que conste que con relación ao verbo utilizado por numerar, pensamos que é suficientemente explícito lo que desexamos que se faga, porque desde logo se formos a facer un máis propio, temos que falar de viabilidades e máis historias. Que conste que creo que si o pensamento da corporación é que é necesario facer o servizo, esa é a parte máis importante, porque unha vez reconhecido que ese servizo é bo e é necesario, atopar a solución, eu penso que é o máis sincero. Incluso, ainda que nun primeiro momento, para unha sola línea, para esa línea en particular, se mesture incluso se proporcione cooperación, bien decir, porque non é máis que unha suxerencia, o sector do taxi, sempre cando o sector do taxi tamén se queira mollar como se ten que mollar, porque aquí non lle regalan nada a ninguén. Entón, se o sector do taxi é capaz de facerse con un autotaxi que debe 6 ou 7 persoas, que todas 6 ou 7 persoas que se destinen a ese tipo de traballo e a outros máis, serán que verlo por súa conta. Eu o que veño aquí é a defender especialmente o interés que pode ter unha poboación como a Polo Carniel, con moita xente, homens e mulleres, que imos de forma cotidiana ali ao hospital e que necesitamos que se nos apoye, que se nos ayude en ese sentido. Por lo tanto, insisto, si estamos de acuerdo que el servicio es desechable y sería botero, creo que seremos un buen paso. A cuestión agora é ponerse un plazo para determinar cal é a solución que temos que aplicar a ese servicio. Por vos que está, digamos. Ben, evidentemente, nós, en canto ao coste, por exemplo, nós temos a constante de que hai empresas que collerían ese servicio a coste cero. O problema é que neste momento non o poden coller. Entón, que prazo nos podemos marcar? Pois, en canto a Xunta volva a facer a próxima adxudicación, nós faremos a solicitud de esa ruta, ou ben que se chegue a un acordo que a empresa que ahora mismo está titular desa línea e que poda facer ese servicio. Evidentemente, nos temos en conta tamén o sector de taxi, nos sentaremos e falaremos con eles e veremos que opcións nos dan. Pode ser non para o mellor ter un taxi de 5 ou 6 plazas, sino o mellor ter sistemas para poder compartir o taxi entre 2 persoas, entre 3, pero veremos a que acordo se pode chegar. Evidentemente, nós o que buscamos é o beneficio maior para os cidadáns e para a xente que ten que ir ao Barbanza. Iso é o punto e o final que se busca con este tipo de accións, non? Entón, neste sentido estamos traballando e creo que realmente temos bastantes opcións de que isto se leve a cabo, digamos, en curto e medio plazo, dependendo tamén un pouco das opcións que haya e do que tarde tamén a Xunta indicar na modificación. Popular. Algo máis sobre o goberno. E por súa moción, aprobaxe por unanimidade, que pasamos ao seguinte punto do día, que é a moción do Grupo Municipal de Beneganza Negativa, a oposición, non vamos a estar debatida, e pasamos ao 12. Moción do Grupo Municipal do Partido Popular relativa ao control de ruidos e contaminación acústica. Que para o señor Blanco. El motivo de la moción básicamente es los problemas, las inquietudes que tienen muchos vecinos de Dependiente, sobre todo en determinadas zonas de nuestro municipio, por el ruido y las molestias que eso le ocasiona. Y entendemos que, entendiendo que realmente hay que buscar por un lado la gente se puede divertir, pero también que todo el vecino tiene derecho a descansar y vivir en armonía. Por eso que entendiendo que la administración municipal es la que tiene que asumir, sobre todo por la más próxima, tratar las medidas necesarias para poder conjugar ambos derechos, entendemos que se debe exigir por las entidades de los locales comerciales, se indican actividades de ocio, si se cumplen, suponemos que se cumplen las condiciones correspondientes, y sobre todo garantizar que también la competencia ciudadana de la vía pública, que es quizás mayor competencia de la administración local, garantice el descanso y la seguridad, estabilidad de todos. Por eso, como hay problemas en el sector de la plaza Manos Ajetos, en la plaza Calles, lo que estamos es que se adopten las medidas necesarias para garantir el descanso de los vecinos, realizando controles de ruidos de forma periódica, continua y esporádica, y dotando los medios necesarios a la policía local para que
para que consigan evitar esos problemas y mejorar también de esa forma la seguridad ciudadana en las zonas de la villa. Sobre todo porque realmente ahora creo que es algo importante a conseguirlo y es algo que debemos hacer. Do vosso de vista, Eu vou votar a favor, evidentemente. Os locales, sí, a ver, teñen dereito a ter negocio, pero teñen que estar insonorizados, debidamente, porque tamén aos afectados hai que respetar os seus dereitos, non? A súa intimidade, os seus domicilios, a súa saúde, a súa calidade de vida. Por lo tanto, evidentemente, estou de acordo porque hai un problema real de ruidos sobre este mercado. Pois tamén me chegou unha copia, pois unha queixa ao alerta do povo, como ven en relación con ruidos. Bueno, vou facer hincapié en algunha frase que desde o Concello se ratificou o valor en referencia a tamén a ruido. O Concello, por 2 veces, dice que en todo caso máis recomendable o habitual e o sensato sería presentar as queixas por prioridade no propio Concello antes de acordar a intervención dunha institución. Eu vi 2 veces no seu escrito, non? Decir que faltaría que o centro de das queixas presentadas por os veciños, especialmente daqueles que poden sufrir cualquier tipo de molestia relacionada a celebración de calquera concreto. Esta era unha moción a raíz, pois concretos, ao final vamos a ruidos. E como insistía tanto en que quere que se presente as queixas antes de que se vaya a outra administración, eu me pregunto que para que os vecinos da rúa Manuel de Movidal, a presentar un escrito registrado en agosto, o 8 de xulio, tuveron xa escrito diante do Concello por as obras de hai ali na zona, e o día 31 de xulio tamén realizaron varias denuncias. Despois presentaron no mes de agosto con un escrito con explicando dos vecinos das inmediacións bueno, que se na prensa que veñen protestando de forma periódica no periódico. Entonces, digo, si o interese deste goberno é que se presenten as queixas, e se lle presenta e non se está dando respeto, porque as últimas queixas despois non hai 15 días que se está usted mezclando unha cousa con outra, porque son ruidos, é unha barbaridade. Aquí está non, está mezclando unha cousa con outra. Unha cousa son as queixas dos vecinos afectados por uns locais determinados e outra cousa é o escrito mandado ao erro do povo. Sí, son cousas diferentes. Non, pero está mezclando dúas cousas. Bueno, pero a ver, as dos cousas que son por o ruido. O sea, os expertos que fan. Vamos a ver, si unha persoa presenta un escrito ao erro do povo antes de vir a falar aquí o Concello, a mí me parece absurdo, ¿vale? Y sobre todo cando esa persoa ni siquiera vive próxima a ningún lugar onde se celebran os concertos. Hai unha intencionalidade bastante diferente que como estar dos vecinos e vecinas da Rúa do Camiñán. Eso está clarísimo. Pero da igual. En canto outro, despois explico que o que pasa con outro que sí que ten que ver con a moción, que son os ruidos dos locales. Pois, o sea, a ver, ao final ao cabo, os locales son ruidos. O bar produto ruido. Entre sendo os bares que o rega que presenta a moción do Partido Popular. A moción do Partido Popular presenta, pues, para precisamente de movilidad, da calle esa donde ahora en este momento hai ruidos, hubo unha redada, no algún par que está ali ao lado, no café bien. Exactamente. Entonces, bueno, que se faga, así, por un lado, o para todo posible, que é absurdo que non se presenta esa queixa, e cando os vecinos están cansados, ansiados de presentar as queixas e impotentes e non se lle fai nada, pues agora tamén hai unha contradicción que hubiera que aclarar. Se me permiten, antes de continuar, vamos a ver, esos vecinos fueron recibidos na alcaldía cando paren de mandar escritos, porque son afectados por 3, porque se hacen con los signos temos 8 ou 10, os signos temos, que cada un con unha argumentación diferente e traen novas leis e nos sigue, pois podemos darle contestación, pero a verdade é que non entendo esa forma de proceder tampouco por a súa parte. De todas formas, sí que estamos tomando medidas e sí que a Policía Municipal o tratamos esta semana nunha reunión, se falou de que prestar atención a esta zona, especialmente controlar o que podemos controlar nós, e controlamos o horario dos locais e o volumen de música. A xente na rúa é máis difícil de controlar. Tamén o intenta a Policía Municipal, intenta que a xente, cando que o carro se mova do sitio, circule e non deixe de producirse molestias. Pero vemos que é un problema moi difícil de solucionar fácilmente. En canto aos permisos e todo,
un dos locales está perfectamente en regla, outro está nunha situación pois tamén absurda desde fai moitísimo tempo. Non sei se queren que explique aquí, pero vai ter que regularizar a marca a situación que está todo posible. Tengo a palabra Rubén, me parece. Sí, ben, efectivamente, este é un problema de difícil solución porque cando se intentan casar dous intereses que non vamos a decir que son contrapostos, pero sí que a veces son de difícil casación, pois, efectivamente, as solucións son problemáticas. Non só neste concello, sino en todos os concellos aquí da Redonda, en todos os concellos da Galicia, situacións deste tipo acontecen. Un intento de garantir o dereito ao descanso dos vecinos co dereito tamén a unha actividade comercial legal, todas as luces como é de ter paz legales e tamén ao ocio nocturno, sobre todo da cidade. A nós parece que as propostas que aquí se plantexan non estamos moi seguros de que sexan as necesarias para solventar este problema, porque máis alá do cumprimento dos horarios de insonorización dos locais, o problema fundamental é a xente da rúa. E claro, desde que afortunadamente está prohibido fumar en locais fechados, pois a xente sai a fumar a rúa 4, 5, 10 personas falando, sin facer alboroto, alterando a orden pública, falando ás 2:30 da mañá ou ás 3 da mañá nun calixón, efectivamente. É ruido, pero están alterando a orden pública. Pero nós pensamos que non están alterando a orden pública. Entón, claro, isto non é tan fácil de solucionar con propostas como aquí se trasladan de control de ruido, que imagino que se fará, a seguridade cidadana, e insisto, a mí parece que, efectivamente, 5 ou 6 persoas fumando e falando na mirada de pois, as 2 da mañá non é un problema de seguridade cidadana. Por tanto, a nós que nos parece que este é un tema que requiere outra pensada para que buscar outras solucións de outra maneira, pero en todo caso parece que é un problema que vai ser difícil atopar o xusto equilibrio que satisfaga a todas as partes. E a palabra do goberno. Bueno, nos pensamos, pues, neste caso, moi parecido ao voceiro, de un problema de moitos anos, un problema puntual, os que vivimos dentro da vila, eu vivo moitísimos anos, sabemos que este problema se traba hai 10 anos, hai 20 anos, hai 30 anos, e que o ruido na Pobra do Carmiñal, como decía o concello de Negar, en todos os concellos da comarca e probablemente en moitos de Galicia, pois é unha realidade desde logo moi molesta, desde logo neso tamén temos que estar de acordo e que ten difícil solución. O que se hai que decir en canto a proposta do Partido Popular de que o alcalde adopte as medidas necesarias para garantir o descanso dos vecinos, traballase nese sentido continuamente, desde as reunións que teñen a Garda Civil, a propia Policía Local, trimestrais, donde establecen controles, medidas, unhas pautas de seguir, hasta as mediacións do ruido nos distintos locais, con sonómetro homologado, como que non sei, hasta facer a súa labor no que respecta a seguridade cidadá, que, como sabemos, nos últimos meses temos resposta tanto da Garda Civil como a Policía Local con respecto a os temas de roubos, como traballaron conjuntamente moi ben con respecto a que hoxe en día hai xente incluso xa unha cárcere por delitos continuados e sempre perseguindo as persoas que cometen delitos no noso concello, e que logo sempre saben
pois a alguén, bueno, sabemos como son as cousas, entran e salen e cometen delitos hasta que suman unha xea deles e acaban, pois, entonces, fanse o que é estrictamente necesario, o que é legal e o que manda a lei, controlarse os horarios dos bares e logo está certamente a xente que está na rúa que ten unha difícil solución. Nos a isto levamos moito tempo tamén dándolle moitas voltas, porque entendemos, claro que entendemos a problemática e entendemos o sentir dos veciños que non poden descansar. Algúns problemas arreglarse case solos, como foi pois, a forma de máis aseitos, ¿no? Porque ahora está muitísimo máis tranquila. Probablemente, bueno, hubo áreas vedadas, como sabemos, moitas partes, porque as portas de seguridade funcionan. Bueno, hoxe en día, pois, un dos bares está pechado, outro, pois, hoxe en día non está dando problemas. É certo que hai ruido noutras rúas e probablemente cando cesen unhas vaya a volver a verlo noutras, non? Entón, ao mellor temos que pensar pois, en medidas diferentes, ao mellor máis creativas e pois, entre o que nos plantexamos é pois, pensar no ano que ven pois, contratar unha empresa que se adica precisamente a mediar e a controlar pois este tipo de problemáticas que suele, estamos de feito informándonos sobre como funcionan, que polo que vemos suele dar bons resultados e conseguir, pois, tanto pola mediación como polos instrumentos que se utilizan para cometer desorganizacións, bueno, medidas relacionadas, pois sí consiguen en moitos casos pois reducir a problemática. Non é un tema fácil, é un tema complicado, creo que o sabemos todos e todas aquí. O que non entendemos é que se pida que se adopten medidas que o vocero do Partido Popular sabe que se están adoptando e sabe moito. Ou, por lo menos, penso que debe saberlo, porque, bueno, os corpos de seguridade funcionan nesta vila, pois, moi ben nese sentido. Popular. Bueno, yo no dudo de lo que hablo de realidades. La realidad es que tenemos problemas, vecinos tienen problemas, personas de forma recurrente presentan quejas regularmente por escrito, tampoco pueden presentar semanalmente, con un plazo de manera, no lo sé, pero también entiendo que todas esas personas que no pueden descansar tienen derecho, igual que entiendo que tiene un negocio tiene derecho a hacer. Creo que conjugar los dos es complejo, pero no es posible. Yo no sé cuántas diligencias habéis, cuántos controles habéis hecho, cuántas diligencias han resultado, si han sido positivas, negativas, y cuál es el resultado. Por lo que yo sé, casi ninguno. Creo que la pregunta se muestra, ¿no? Me parece bien que busquéis soluciones con el tema de empresas, de convenios, si es la que pensáis que hay que hacer. No entiendo que hay que esperar. Creo que realmente los problemas de los vecinos hay que resolverlos cuando tienen, no cuando dentro de 6 meses. Muy bien que las cosas cambien. Entiendo el tema de la gente que fuma, de la gente que tal, pero esto no lo entiendo. Solo son 5 personas en la calle. Entiendo que el tema de los locales quizás es más fácil de solucionar, porque te piden señalizaciones, es fácilmente controlable. Digo también en el centro del pueblo, ahora no había guay, pero estoy con frecuencia y se ordenan cosas que no sé. Yo entiendo el orgullo de la gente, muy bien que por el orgullo de la gente hay que tener que sanar. Sí que creo que hay que buscar conjugar los dos derechos y realmente hacerlo de principio, porque si no, cuando la bola crece, después es un problema. Es lo que nos está ocurriendo en ciertas zonas determinadas. Pero vuelvo a decir, es lo que la gente percibe. Creo que hay que escucharles y dar soluciones. Si es fácil o difícil, no lo sé, pero sí que hay medidas que hay que tomar, tanto en el interior de los locales como en el exterior de los locales, donde es quizás más responsabilidad de la administración, porque es una vía pública. Porque sea una vía pública y la gente tenga que fumar fuera, no tiene por qué molestar y dejar. Realmente algo no está funcionando cuando esto es un problema que está en vez de yendo a menos, porque la época estival es la que es, bastante.
antes estaba en Amazon y cada vez tenemos más problemas. Yo solo transmito lo que dice el régimen. El problema de los vecinos y que la solución es fácil de difícil. Entiendo que es complicado, hay que darse. Las cosas no son siempre sencillas. Vuelvo a plantear, si podéis contestar, cuántas diligencias se han abierto, cuántos controles se han hecho, el resultado de los mismos, si se ha abierto una sanción, si han sido todos correctos o no, si realmente cuando los vecinos llaman se va y se hace el control, si se accede, no se accede. Todas estas cosas, igual que oye, hay anunció hasta fin de semana, para el sábado de viernes, en ciertos locales, en una zona de estas conflictivas, una discoteca, yo no sé si tengan una opción local, municipal, para hacerlo en la calle o si es en el interior del local, y si es en el interior del local, como un local que tiene una licencia de cafetería, pues no es lo que los cafés están por ahí, porque la verdad es que me metieron a mí el botón de mi casa, lo que tengo son los todos, porque la casa cargo a las 28:29 en la calle de la Calleja. Esta es la realidad. Podemos decir, oye, que es puntual, que son vecinos fumando, pero sí que no lo sufren, que están encima de ellos y que quieren encender, para ellos es un gran problema. Y que sí que podemos no solucionarlo, pero si no hacemos nada, sí que no solucionamos. Entonces, algo tenemos que hacer. Hay que dotar los medios necesarios, y esos son si lo tenemos, estupendo, si estamos colocados, estupendo, porque a mí los decían que no vale, no lo sé. Esas cosas no lo sé. Lo que sí sé es que hay un montón de gente preocupada que no descansa y que tiene problemas y que creo que hay que afrontarlo y por decir que se tardará más, que se ve complicado, sin duda. Yo creo que no se está haciendo Bueno, coincido co exposto co vocero do Partido Popular. Realmente hai un problema en determinadas zonas, hai un problema grave de ruidos, hai as persoas en que casi non teñen os problemas. Non vou a incluir no que se dixo, pero desde logo coincido con nadie di o problema para radical que se acabe, pero se é difícil, hai que solucionar. En esa zona non hai 4 ou 5 persoas, a veces hai unha marabunta na vía pública. Eu recordo de unha vez cando que denunciara a policía por trapicheo que había tamén na Carabona, porque ali xúntase varios cousas movilidade que me dixo, bueno, que así se tiña controlados. Esa non é a solución, que os controlados están aí. Os vecinos entón necesitan vivir unha vida restaurable, non necesitan respostas peregrinas, necesitan acción. Correcto. Las cosas peregrinas son rapaces. Problema. No. Problema. Siento decir esto porque no me gusta usar este tipo de argumentos, pero bueno, en 16 años que estuvo gobernando el Partido Popular, ese problema no se solucionó en absoluto. Y lo digo por propia experiencia y por vida personal. Quiero decir, pretender aquí que de repente este gobierno va a tener una varita mágica, y eso no significa que no se intente por todos los medios poner las medidas para que las cosas mejoren, y además reconociendo es que existe ese problema de ruido non solamente nesa rúa, en moitas rúas, ás veces máis longas, ás veces máis outras, pero hai moitos vecinos nunha zona ou outra que o levan vivindo moitísimos anos. Desde 6 anos do Partido Popular incapaz de darle solución. Eso significa que nos vamos a deixar de intentarlo? En absoluto. Vamos a intentar buscar a maneira de conxugar todos esos intereses e reducir lo máximo posible toda esa problemática. Difícil, desde luego, alegróme que todos estemos de acuerdo que un problema realmente de difícil solución. Vamos a poner todo lo necesario. Evidentemente, estas medidas son las que se están llevando a cabo pues cada día desde que gobernamos. Lo que intentaremos ir más allá lo posible y bueno, a ver qué resultado. Bueno, yo todavía esperábamos lo que había unos 16 años, porque claro, normal, si esto es normal, si no, si yo no tengo ningún problema de decir que, si yo no tengo ningún problema, pero oye, luego, por desgracia, nosotros no gobernamos hoy, quienes gobiernan son ustedes. Los problemas de los vecinos hoy son los que son,
usted vaya a punto de vecino que le presenta un escrito de este tan recurrente que el alcalde le parece bien y vaya y le como antes de argumento, pues usted aguanta. Si es la dinámica que queréis utilizar, nosotros somos conscientes, porque sabemos lo que son las cosas, de la problemática y de dificultad. Pero también somos conscientes de que hay que hacer cosas. Y te vuelvo a preguntar, ¿cuántas diligencias habéis abierto? ¿Cuántos controles de sonidos en eso? ¿Cuántas diligencias? ¿Cuántos han dado positivo o cuántos han dado negativo? Porque a lo mejor estamos equivocados y no hay ruido, ¿eh? No lo sé, pero oye, ya que hacéis, tenéis los medios, porque parece ser que solo tenéis, es homologado. ¿Cuántos habéis hecho después de tantas quejas? Porque no es un tema que metemos los lectores que mira, por esto no se va a hacer controles de algo que no se pide. Sí es cierto que es recurrente desde unos meses para aquí problemas de convivencia de las personas con la gente de la calle. Y habéis hecho. Si habéis hecho algo, si no lo sabéis, nada más. Pues oye, pero no nos vengas con historias de hace 16 años, de hace 5, porque la responsabilidad hoy es vuestra. Por virtud y por desgracia, no porque nosotros lo queramos, sino porque estáis ahí, estáis, porque son apoyados los grupos políticos. Es vuestra responsabilidad. Y el nuestro deber es escuchar a los vecinos y cuando planteen cosas que son razonables, lógicas, venir y plantearlas que defienden. Si os parece mal eso, oye, no sé. En ningún momento. Pues entonces no vengamos y afrontemos el problema de hoy. Si quieres, si no, nos vamos por los Porque no se puede decir una frase como está yendo más, porque estas son cosas cíclicas en función de lo que van abriendo nuevos locales y aparece un problema nuevo, pero se aumentamos un poco porque este tema es esto de que ven aquí, en esta zona concretamente, hubo duas familias que tuvieron que marchar y vender, y uno vendió su vivienda y otro se compró un piso no la o claro, non diga que está indo máis, o que pasa que de vez en cando hai que decir montar un novo local e aparecen problemas diferentes que non existían antes. Un dos problemas máis graves que se está dando é unha lei que existe de horarios que permite pechar as 3 da mañana e abrir as 6. E bueno, temos que pensar en cambiar eso e la Xunta non está para nos toca. E bueno, había que limitar eso porque eso sí que é un problema moi grave para os vecinos e vecinas, porque si a partir das 3 podes descansar ou hasta as 5 e a partir que pechan as 3 tamén as 6 e aí non podemos hacer nada. Máis que controlar o sonido, controlar o de peche, pero non podemos facer moito máis que eso. En todo caso, esa empresa, que falamos, nos propón algunas medidas en base a determinadas zonas sensibles donde podemos reducir o horario legalmente e intentar que non hagan ese tipo de días que al final los sacan perjudicándoles porque tienen máis queixas vecinais e algunos dos que practicaban eso pues tienen después problemas. Puedo decir lo que digas, ¿sí? Mira, yo no veo que el problema sea el horario de los locales. El local tiene su horario legalmente establecido. Sí, perdón. Creo que no sigamos cosas. Simplemente te digo que es un dato que venga a grabar. El problema para mí no es el horario. Usted los gana. Y el problema es que cuando se realiza una actividad se cumple la normativa. Tiene que estar. ¿Qué es un problema mayor de su horario? Pues puede ser. Eso no quita que ese local dentro de ese horario tiene que cumplir con la normativa de organización, de puertas cerradas. Y la gente, perdón, tiene que ir el problema casi de la Xunta porque no puede a ver las 7 de la mañana. Que habrá negocios por los días, que haya 25 negocios. Vamos a ver, ellos no dicen eso. Ellos dicen que esa es una situación que veo agravada en algunas zonas concretamente. Que para poder practicar ese tipo de horario. Eso de verdad. Vamos a una permisión de una actividad sí, efectivamente, pues si no debería, ese horario no debería estar permitido. Bien, sí, votos a favor de la moción. Aprobado por unanimidad. Pasamos al siguiente punto del día, que es una moción del Partido Popular, que será la final de la sesión, relativa a ordenación del aparcamiento del entorno del centro de salud. Bien, pues eso vimos un poco después de haber realizado las obras de mejora del entorno medioambiental de la frontera, pues la zona de aparcamientos, sobre todo el centro de salud, se ha visto reducida, donde están pintados los aparcamientos en batería y las personas y los usuarios en en batería, otros en línea, y en la zona posterior a la centro de salud, constante con el deportivo, realmente se han caído las pegatinas de las señales donde podría dejar implantar a este usuarios y realmente hay, pero yo es que organizar una ordenación o de la
vou apoiar evidentemente esta moción tamén, porque cando hai extracción ou se fala de analíticas, a veces se la juntan, por decirlo de alguna maneira. Hai un verdadeiro problema de aparcamentos, tamén que é tamén porque os ejes se calzan. Problema. Sí, realmente é unha pena que cando se fixeron as obras das fronqueiras non se deixase a virado que era un pouco máis estreita para conservar as partes do Parlamento da vía, porque agora aquilo, desde logo, eu penso que todo o mundo entende que ali hai que regularizar a situación, porque as playas están pintadas nun sentido, pero en ese sentido non se pode aparcar. E que, bueno, habrá que buscar a maneira, ademais, que mellor rentabilice o uso deses espazos para poder dar máis aparcamento, pero unha zona xa onde era difícil aparcar, por tanto, necesario que haxa plazas suficientes. Aí se necesita que nos colegas saben que vai falar ao límite do que se e non quixeron ceder ningún momento. Miguel, se digamos. Bueno, pues sí que era lo que estamos hablando, de verdad que hay una incidencia grande a la hora de aparcar. Cuando se quiere hacer un informe a operadores municipales para optimizar, ver cuál era la mejor solución, si aparcar en línea, si aparcar en batería, fixos ese informe, pero claro, realmente a mellor o fallo non foi non tomar as medidas preventivas durante un tempo, porque claro, ao facer ese estudio, o que intentamos despois foi ampliar ese estudio e facer unha revaloración de toda esa zona da calle Venecia e demais, para ver cal era a maneira de poder optimizar moito mellor os aparcamentos. Temos que tamén poder un aparcamento no centro de día, mirar se hai alguna zona que se poda restringir a usuarios. En ese tempo é verdad que deberíamos haber tomado unha medida polo menos preventiva para que non, nese sitio puntual, para que non se fixeran esos problemas que hai, tomaremos ahora de inmediato procederemos a valorar toda esa zona, a hacer o pintado de todos os aparcamentos. Es popular. Ben, votos a favor da moción. De acordo a unidade. Pasamos ao último punto en canto a mocións, que tamén do Partido Popular relativo ao cheiro en varias vivendas de Santa Ferro e de Rábalo. Provocado por agresionamiento. Bueno, pues hay problemas en ciertas viviendas de la zona de Rábalo y San Lázaro, sobre todo por temas de calor, a través de la red de saneamiento, y tenemos que tratar de corregirlos. Por eso instamos a la alcaldía que realice un estudio para analizar las causas de esos episodios de nuevo dolor en esas viviendas y adoptar las medidas necesarias para corregir sus causas y eliminar las molestias. José Crista. Tamén vou votar a favor da moción, é dicir que non é puntualizar. Cando se entra na pouca se sabe colas medidas sobre a autovía, no polígono industrial, somos un municipio entre uns paisajes increíbles e unha hostelería estupenda. Pero ali a veces hai uns cheiros tremendos, o sea, que dentro do polígono traballan con xente tamén, me digo, erradicar todos os cheiros. Problema. Bueno, efectivamente, eu congratulo-me que o Partido Popular comece a preocuparse polos cheiros e os branquidos e o que lamentamos desde o BNG é que non se preocupara moito antes porque así o Concello da Pobra teria forrado unha chea de cartos en sancións do Seprona por outros branquidos e outros cheiros en outros lugares do Concello. Tamén vemos que esta situación, bueno, sabemos que esta situación dáse nos días de semana e non sábados e os domingos, por lo tanto queda claro que os cheiros, o penso que queda claro que proceden de alguna fábrica da zona, e tamén entendemos que ese problema, unha das causas, das posibles causas dese problema, é que a pesar de que o goberno de 16 anos do Partido Popular deste Concello presumiu durante os 16 anos, desde o primeiro ata o último, de que o saneamento integrado do Concello xa estaba conseguido, realmente sabemos que nas redes de saneamento e de pluviais hai moitas deficiencias, que en algúns casos se xuntan unhas con outras, e iso provoca
cousas como esta, non? Como dicía a vocera do Partido Socialista, nos creemos que o que hai de analizar é as causas do cheiro non solamente de San Lázaro, sino de todos os lugares do Concello e que o goberno municipal ten que ser estricto co cumprimento das normas, sobre todo as normas en canto a vertidos, e desde logo está pendiente de que calquera fábrica, estea onde estea, produce vertidos non deixará de saber. Este tema, bueno, efectivamente, xa lo apuntaba a vocera Lorena, non é que temos que analizar as causas porque están analizadas e son perfectamente coñecidas. Cal é a causa deste cheiro que ven desde o Alto San Lázaro hasta prácticamente a iglesia do Castelo. Afecta a Ribera e afecta tamén a Rua Castelo. Afecta máis a Rua Castelo que a Ribera, seguramente. Non estamos de brazos cruzados con este tema, pero tampouco voy a entrar moito en detalle porque afecta a unha empresa e bueno, decir simplemente que se está encima do tema. A empresa que gestiona o saneamento e a lei de agua do Concello está realizando análisis oportunos, hubo propostas de mellora que se levaron a cabo e que non deron o resultado que se esperaba e habrá que facer máis. Si son competencia do Concello, son competencia da empresa causante, pois é algo que non temos acordo, efectivamente. En calquera caso, non é un tema que este sobre a mesa, sino que estamos en él continuamente. Que máis decir? Que esperamos que se solucione de unha vez por todas, porque efectivamente se leva moito tempo así, foi intermitente, porque a empresa non sempre estivo en estado de saneamento, intentou facer aquí do directo ao mar, pero non daba os parámetros, a súa depuración non conseguía os parámetros asignados e, por tanto, o medio ambiente deu permiso, entón volveu a conectarse ao saneamento e agora estamos en un período de realizar esos controles, ver si realmente pode permitir e si chega a fazer unha depuración asignada, non sabemos se iso vai eliminar os cheiros, porque mellor, como é a boa depuración, os cheiros igual se mantén. Por tanto, mellor, non sei, a proposta final que fará a empresa concesionaria de si debemos, entre comillas, porque ser o Concello que asuma algún tipo de obra para eliminar os gases que se acumulan na canalización, ou si será a empresa que tenha que mellorar o seu afluente e cumplir os parámetros de unha forma máis exigente. Pero estamos aí encima. E sobre outras situacións que están no Concello, pois sí, hai máis en o polígono e hai incluso máis no Concello e sí, siguen producindo problemas, siguen se producindo vertidos, sigue habendo empresas que incumplen o seu vertido ao saneamento e estamos no momento que si non se corrige, pues vamos a empezar a sancionar. Teño unha noticia bastante mala que finalmente temos que facer efectivo o pago da sanción, vamos a arriba de 30.000 euros por vertidos ao río. Aguas de Galicia non aceptou as alegacións, Aguas de Galicia nin sequera tivo o director xeral a lei civil para explicar en persoa que era todo o que estábamos facendo e as medidas que tomaron as empresas e, bueno, mandou o pago por facenda e agora nos queda medio que facelo efectivo. Ten agora o Concello Popular. Nada, solo para dos cosas. Somos conscientes de los cosas. Somos los malos de todo el mundo para ver lo ganado, somos conscientes de las dificultades de todas las cosas. Pero creo que es que algo podemos estar orgullosos. Que a alguien no le gusta o le es que realmente somos el municipio de Castellana 2. Un municipio donde realmente las obras de infraestructura de saneamiento de aguas debe ser el municipio, si no lo es, para mí lo es. Vamos de datos importantes. Pero tiene más zonas saneadas, ciudades separadas, toda la comarca, no decirle mucho, la 100% no se ve.
eso, sí que las corporaciones anteriores han hecho un esfuerzo titánico para ser realmente de toda la zona de la Ría de Rosa y el municipio emblemático a nivel español. Siempre vamos a encontrar algún problema, sin duda. Siempre va a haber problemas, sin duda. Hay los problemas que yo creo que dentro de la crítica política, que todo es factible y todo es posible, tenemos que ser realistas y no estar orgullosos de lo que tenemos, porque es un trabajo que se ha hecho. Es algo de lo que nos beneficiamos todos. Podemos presumir de tener un municipio que realmente es de los que menos contamina y sin contamina. Eso no quita que sigamos siendo más exigentes para hacerlo. Por supuesto. Correcto. Sí, simplemente quería aclarar que no sei se somos o Concello da Ría cobre o saneamento, pero desde logo somos un Concello da Ría que ten unha sanción por vertidos industriais no aquel proceso. Bueno, eso, a ver, eso... Como si los demás no pudieran sancionar. Cuando todos los hay una cultura, todo el mundo tenemos culturas, tenemos problemas. Pero creo que en la crítica política todo vale. Porque hay cosas con las que tenemos que estar orgullosos. En nuestro concello, en otras cosas también, pero si a nivel de saneamiento y de vertidos y de tal, creo que somos un ejemplo para muchos. Este va por ahí para el mismo que el año pasado, una inversión de las mayores de España, porque estaba como estaba, y aún así no consigue el porcentaje de cualquier municipio de la Ría de Rosa tiene. Somos el primer municipio de toda la Ría de Rosa que tuvo que ocupar. Somos el primer municipio que consiguió un cambio de cultural cuando se y eso, y sobre todo, una depuradora con coste cero para este concello. Nosotros tienen que estar pagando. Yo creo que tenemos que ser conscientes de lo que tenemos, que no somos perfectos en nada. Que las cosas más van evolucionando y tenemos que ir adaptándonos a las circunstancias que van a suceder. La vida es así. Resolver los problemas serios. Bien, creo que son mediadores, ¿no? Mire, voy a decir una cosa. Recién llegando a la alcaldía, declaré a Teleorganza, concretamente a Nois, diciendo que me parece que se hicieron un esfuerzo importante en los elementos de este concello. No, sí, eso faltaría. Efectivamente, oficial. Pero también me di conta meses despois de que se invertiron moitísimos recursos económicos en instalar este elemento que despois non se fixo o esforzo necesario para que os vecinos e vecinas se conectaran na porcentaxe suficiente. Eso tamén é xusto sinalar. E a primeira zona que temos investigada, que é a Ribeirilla, o 33% das vivendas con o saneamento dos metros non están conectadas. Pero bueno, as infraestructuras son importantes, están aí, y conseguir que se conecten los vecinos, pues será ahora nuestro trabajo. Bueno, vamos a ver, no, sí, siento consciente de lo que presenta. Siento consciente de que no te vuelvo a decir, no somos nadie que en la gestión ni privada, ni comunitaria, ni política, es cierto que intento que ustedes hayan llegado al gobierno y que quisieran que todo estuviera al 100% de trasero. Es la que es. Porque hay todos sitios que se hacen. Igual cuando ustedes marchen, habrá cosas que tienen que hacer. Además, ustedes mismos dicen que no son capaces de hacer muchas cosas, por el día a día, por dinámica y todo eso. Bueno, no sirve. Vamos a votar a favor, a pesar de que solamente estamos de acuerdo con poder adoptar a todas las medidas precisas, porque o estudio y las causas están más investigadas. Votos a favor. Queda aprobado. No, algunas abstenciones. Por la sanción y pasamos. Decretos casi con los decretos de la alcaldía, informes de la alcaldía. Pues por hacer informar un poco las actuaciones que se están realizando en este momento en el concello que se acaban de realizar. Realizouse a instalación do saneamento en Pluviais, na estrada de la Figueira, no Camino Ancho. Realizouse a pavimentación asfaltado da vía que comunica San Isidro con Madillo. Realizouse en encargo ao Fondo de Compensación Ambiental a sustitución de alumeado público en San Lázaro e como consecuente mellora enerxética de servicio e de seguridade para a ciudadanía. Vamos a ver, estos están feitos de tempo.
agora mismo comenzando a obra de instalación das gradas de Cadreche. Hai unha empresa que presentou a maneira oferta e encargada de facelo. No mobiliario urbano na partida aquí de 11.000 euros nos orzamentos vaise a dedicar a 3 marquesinas, e se non me formal conocido, non vou corregirme, 3 cartéis para únicamente 3, tenemos que decidir a dónde se colocan informativos para las parroquias. Está tamén encargada unha empresa para realizar 2 obras de importancia, que é a corrección de deficiencias, precisamente de saneamento no Concello de Ribeiriña, onde temos 3 puntos de vertido, e que se vai a sustituir, se vai a eliminar, se vai a clausurar unha fosa séptica, e os vecinos e vecinas que están conectados a ela pasarán a estar conectados ao saneamento. Vai ser a realizar tamén unha obra de mellora de abastecemento de auga na Figueira. Había un número reducido de vivendas, pero que non tiñan a suficiente presión de auga para uso diario, non? Está realizando tamén agora unha obra en cargo de accesibilidade e señalización turística da estrada na Praia da Illa. Está rematada. Estamos licitando agora mesmo a red de saneamento na Agua San Roque, aquí cerca do Concello, había máis vivendas no casco urbano, cerca do Concello que todavía non tiña saneamento. Estáse tamén incluso en conversacións con AMBA, que tamén é o Miguel Ramón, que é o Concello encargado, para facer un plan, digamos, de cales son as actuacións prioritarias no tema da accesibilidade no noso Concello encargo a partir de 18.000 euros. Temos pendente todas as obras do DAS. Decidimos pedir unha prórroga, moitas delas tienen que ver coas praias, e temos muitísimas obras e actuacións que licitar e facer os negociados con sin publicidade en base á cuantía e o que obriga aí, e, por lo tanto, daremos en prioridade, primeiro lugar, a coberta do centro de saúde. Tamén se conseguiron 2 subvencións para seguir mellorando o alumeado, reducir o consumo enerxético, que son na zona de Ponte la Beira e na zona de Paño. Acabamos de anunciar que o día 18 de novembro vamos a realizar a comida de confraternidade das persoas maiores no noso Concello, e acabamos tamén de publicar os pregos para que distintas empresas podan presentarse. É a primeira vez que se xestiona desta forma a comida dos maiores no Concello. Anteriormente se gestionaba de unha forma que para nós non era a máis correcta, porque creemos que obrigado a ser un servicio superior a 18.000 euros sacar o concurso para que se podan presentar diferentes empresas. É o que 18 de novembro. Moción de urxencia? ¿Vamos a preguntas? Sí. Quería saber si ahora en diciembre acaba o contrato da piscina, non? Acaba a noticia, se tedes algo adiantado, porque creo que funcionan con as familias que tenemos menos en cursillos. E despois, ou teño que preguntar. Despois, o desta mesa, ou pregunta. A ver, entonces, vamos a ver, sí, estamos con el tema último, estamos esperando debido a con un cierto retraso a que Diacua nos, a pesar que esta concesionaria actualmente nos pase los datos exactos de consumo y de cuánto que se gastó en el último año, número de usuarios y todo eso. Y bueno, la verdad que tenemos que hacer una misión de seguimiento y ver las propuestas que tenemos sobre la mesa. Pero adianto que aquí estamos valorando por encima de otras la prestación de servicios, tal como Campos, por ejemplo, el Concello de Oiro, de Pardosón, y porque la municipalización nos parece muy complicada y no queremos dar una concesión donde non tes control do que se recauda e non se gasta tampouco en unha concesión, e nos queremos ter ese control do que se recauda e poder gestionarlo. La actualidade deficitaria, xa hemos comentado, perde bastantes cartos cada ano e, por tanto, é previsible que o Concello tenga que facer unha chega para poder funcionar. A outra pregunta é, nos orçamentos se habían falado cando estuvamos na negociación, comillas, cando nos reunimos. Dos negocios e nunca, sí. Bueno, a ver, cando estuvamos reunidos por o tema dos orçamentos se dixo que aquí había unha sentencia, non, de un policía municipal que se había falado con él para que se iba a chegar a acordos para pagarle escalonadamente. Vamos a comer? Pues la verdad que non sei, isto que encargado a abogada
do Concello que levaba ese tema de falar ca abogada do policía, e agora que lo mismo non sei se se hace algún acordo, se non, pero bueno, a proposta era de dividido, e el parque que estaba de acordo. Pero ahora mismo te puedo contestar máis. Bueno. Quería hacerte dos preguntas. ¿Por qué va por retraso de las subvenciones de los clubes deportivos? No. Y la segunda es por qué no se contestan los escritos del valor o nos tenemos que enterar por la prensa y si hay más administraciones de información no se puede. Bien, a información que salió en la prensa non era certa, era mentira. De feito, vou presentar e falei con esa persona, vou presentar unha queixa na redacción de La Voz do Arganza. O primeiro escrito foi contestado feito e o período que antes. Ese escrito foi contestado na prensa, non se menciona que contestamos o primeiro escrito. O segundo escrito saliu un día como día. O escrito mando de xeral ao Albo día 27. Literalmente. A mí me chamou onde estaba na Coruña, que foi unha xornada sobre proxectos europeos, e por la tarde tiene unha reunión aí con unha empresa que posiblemente non temos un servicio, estaba medio en ese momento non sabía si él decide publicarlo así, pois é o seu problema. O intentamos contestar, e digo que non se contestar a varios problemas urbanísticos que vienen acumulados desde 2012, e non se sabe por que ten tanta premura con determinados problemas que se dan no Concello, cando ese, por exemplo, un problema urbanístico que se dan na zona do Concello, pois temos que contestarnos agora, despois de 4 anos. Pero contestamos. E outro, non sei se iría ao Concello agora, non sei. Estaba con ese tema y cuando cogió la baja. Y ahora en este punto acaba de llegar el nuevo interventor y espero que le den para adelante. Yo creo que estaban hechas ya. Yo creo que sí, yo había hablado con él. Que nos tenemos a un nuevo interventor creo que descubrí con Ribeira, estás en Xento Amigo Rueda y empezó o martes, non me parece. Empezó un martes y bueno, contamos con el servicio de acumulación, sí. Yo solo puedo decir una cosa, yo no entiendo cómo la carta de trabajo sale el 25 de octubre de este año, donde pone el Concello de Población de Comunidad persiste na súa actitud de non enviar a información requerida en relación a súa queixa. Iso sucede a pesar de que o demandamos en tres ocasiones. Yo no sé si la prensa, esto es una carta oficial del sector de O que é interesante é a contestación ao primeiro dos escritos. Que manda o outro, non se contestou, mandou este terceiro e se lle contestou agora. Non chegou a tempo ainda, bueno, podemos mandarle por correo electrónico, pero de todas formas iba un pouco igual, porque si eu lle pido a un periodista que espere a que poda comprobarlo e se decide, pues, bueno, si sin tener confirmación ninguna de si contestamos ou non, pues é o seu problema, evidentemente. Yo no sé si un periodista, sí, porque si es cierto, bueno, puedes repetir en tres ocasiones de valor como una información, no se le contestó, y es el arte. Bueno, se está contestado. ¿Pregunta más? Sí. Tres preguntas, cando menos que es, para a resposta escrita e para a resposta no pleno. A primeira delas, digo, por A resposta no pleno. Sí, nos puxemos así. Por todo o exposto, Venega presenta para a súa resposta escrita en a lineia sesión plenaria ordinaria as seguintes preguntas. 6 de outubro. Con relación ao pago se fixo das axudas ao transporte dos estudantes. E a pregunta primeira é: solicitáronse axudas a estudantes para o desplazamento aos centros de ensino para o curso 2015-16? Se a resposta ao punto 1 é afirmativa, cando foron abogadas? Punto número 3. Convocáronse axudas a estudantes para o desplazamento aos centros de ensino para o curso 2016-17? Se a resposta ao punto 3 é afirmativa, cando foron convocadas, por que medios e cando serán abogadas?
no fueron convocadas el año pasado y este ano estamos en ese tema, porque tamén era outro tema que estamos facendo todo interventor e non foi posible. Ni siquiera convocadas. Creo que non todavía non. Creo que todavía non. Non son de funcionar. A veces cando non hai o funcionario é necesario. A seguinte pregunta é do día 20 de outubro, tamén presentada ca mesma petición de resposta escrita na sesión plenaria. E con relación a unha brigada de contraincendios, bueno, de prevención de incendios que supoñemos, creemos que está traballando, non quixera ler o tiro, pero bueno, non sei que a Lei 3 de 2007 de Prevención e Defensa contra os Incendios Forestais de Galicia, modificada por a Lei 7 de 2012 de 28 de xullo de Montes, establece as medidas preventivas que faciliten a volta contra o lume e que valoricen a potencialidade productiva, ecolóxica e social do Monte Galego como base do desenvolvemento sustentable do medio rural, que o artigo 59 establece que a colaboración da Xunta de Galicia con as entidades locais para a prevención e extinción de incendios será ben a través de medios propios, ben por medio de mecanismos de apoio económico. Que tal efecto a Consellería de Medio Rural asinou nos pasados meses con moitas entidades locais de Galicia un convenio de colaboración para a participación na prevención e defensa contra incendios forestais mediante a actuación de medios de prevención e defensa que inclúe alguna das seguintes accións. Participación na defensa contra incendios forestais mediante a actuación de vehículos motobomba de propiedade municipal, realización de tratamentos preventivos de sitio mecanizado ou contratación de brigadas para o desenvolvemento de labores de vigilancia e defensa para a realización de traballos de prevención de forma manual. Por todo exposto, a BNG presenta para a súa resposta escrita en a vindeira sesión plenaria ordinaria as seguintes preguntas. Que tipo de convenio asinou o Concello da Porra da Caramiñal coa Consellería de Medio Rural para o desenvolvemento de labores de vigilancia e defensa e para a realización de traballos de prevención de forma manual? De forma manual e forma mecánica, se sigo un convenio que existe. Sí. Xa, que iso temos comentado que este ano non se contrata a brigada de incendios. Sí, temos un convenio. Segundo, que objetivos se marcaron para a colaboración, cando comenzaron os traballos e que duración teñen os contratos? É que non sei esa parte. non foi presentado o día 20. Sí, bueno, non teño resposta ahora mismo. A ver, a duración creo que son 4 meses, creo recordar. Empezaron, non sei, pero empezaron xa co verano moi alientado e 1 de setembro, non? Sí. Setembro, que é setembro final ou inicio? Non sei. Se temos unha vida traballando, non sabemos onde Carlos está traballando, quen está Carlos? Pregunto, a ver, non sabes se comezou en setembro, se termina en setembro. Non me acordo exactamente que empezou con a ramita. Señores, temos que, a ver, vale, por favor, usted lo ha dicho, de acordo, pero temos o día 20, non é unha coitada por espalda. Cantas persoas se integran a brigada, cal é a planificación do seu traballo, que persoa o Concello ten responsabilidade sobre a mesma e o traballo a realizar. Con que recursos materiais está dotada a brigada e de quen é a titularidade deses recursos, como e quen controla o traballo realizado, que porcentaxe dos objetivos están cumplidos á data de contestación desta pregunta. Non, as preguntas que facíamos no día 20. Sí, claro, como son tan poucas. Non sei se os míos. Lo recito, pero non podemos, o BNG non se vai a limitar o seu traballo por os traballos de ustedes. Nós temos o noso régimen de traballo e as preguntas son parte de él. Non sei se as poden... Non sei, a ver, non sei, celebramos as comisións de sigla, pero mellor suspender as que isto, porque non sei, eu pregunto, porque unha cosa non ten que ver na outra. A comisión de incendios, igualmente vou contestar, vamos a ver. A brigada constituen 5 persoas, o que encarga dos traballos son eu, pero a planificación hai que entregarla previamente, hai que entregar o distrito forestal donde se ten pensado desbrozar, pero simplemente é orientativo, porque non se pode conseguir, é imposible conseguir todo eso, pero se fai unha previsión que les acerca. O control o levan os propios do distrito forestal e agora mesmo non teño idea de en que momento, si se está cerca de conseguir os objetivos ou non. Se existe un control fai pouco para o desbroce mecánico e cando rematen farán o control do traballo realizado. Sei que agora mesmo están desbrozando a ruta Piolín, a ruta Persí, o sendeiro, o que sube entre a zona que sube, bueno, desde a de Arrella empezaron e tiene que seguir, pois, si está tempo, hasta arriba todo.
consideramos máis interesante por varios motivos. Unha porque fai de propia prevención de incendios. Firmamos os convenios aquí con as dúas comunidades de montes, a de Santa Cruz e a de San Isidro. Tamén é moi útil porque o ser independiente e ser máis grosso o tamaño das plantas nos pagan máis por cada metro cuadrado que se desbroza. E, bueno, se consiguen desbrozar todos os pisos, mandamos a máis sitios, tiran na zona da Corra, na zona de Carío, na zona do Maño. Tamén desbrozaron, bueno, eso non nos contabiliza, pero nos parece urgente, e desbrozaron a contorna do polideportivo da Tomada. Isto tamén nos mandamos, porque sirve tamén como desahogo para a nosa propia brigada. E tamén desbrozaron unha liña de agua no depósito de Vilas, creo. Unha avería ali, e agua nos soltou axuda, e sí, estivemos a punto de ter un déficit de agua nesta zona, e mandamos a brigada para que esperemos que nos contabilicen tamén ese desbroce. Non sei se contestei a todos, pero unha empresa, vamos a ver, hai varias modalidades de contratar a brigada. Se pode facer simplemente sacar o concurso e que le den a empresa ou contratar directamente, non porque superior de 18.000 euros. E nós o que fixemos foi pretender pagar o soldo dos traballadores nós e contratar simplemente os servicios de unha empresa, que é unha empresa deste concello, que alquilamos o coche, as desbrozadoras, os traxes, non sei se me quedan todas as ferramentas, bueno, todo o que, en realidad, todo o que precisan. Todo precisan. Están utilizando como base Protección Civil porque cando chega a noite e non consigue desbrozando, teñen que manter de garra, pois están de 3 a 11 da noite. Uns días e outros días están de 7 da mañá a 3 da tarde. Por fortuna, non nos puxeron nunca de noite polo de agora, porque de noite non poderían desbrozar, entón estarían inactivos e seguimos constando por agora. Non sei se quero máis. No, con respecto a está máis ou menos. E a que temos aquí por final, do 21 de outubro, se refire á falta de unha enfermeira no centro de saúde, co cual os homens e mulleres, veciños e veciñas de dos facultativos que pasan consulta en ese centro de saúde non poderán participar ou ser vacinados ca vacina antigripal de 2016 hasta pasado 24 de novembro. Preguntamos si saben de esto. Nos temos por escrito de ella. Ben, como saben que me pasan preguntas. A segunda pregunta que tengo... Eso non é unha pregunta, en todo caso, pero bueno. ¿Tengo que ver no coñecemento da situación non lle facer unha pregunta? Ben, a segunda pregunta dese escrito de que acción realizou ou pensa realizar o Goberno Municipal ou que pensa realizar o Goberno Municipal e se ten intención de solicitar que se cubra a plaza de enfermeira no centro de saúde local para que os veciños e veciñas reciban a atención sanitaria que precisan. Toda ninguna. Que aproveitar que estamos no tempo de preguntas. Obrigatorio para as 12. Non, pero que hoxe presentamos tamén unha pregunta que evidentemente non lle deron tempo a conocer, imagíname, pero aproveitando, efectivamente, estamos no punto de rolos e preguntas, é que esta pregunta se está presentando a través da presenta. Ten a ver co tema das restas rutinas, a respecto de que hai moitas queixas, hai unha exposición de motivos que non vou a ver, evidentemente, hai moitas queixas no Concello a respecto de que non se está actuando con suficiente diligencia a respecto da atención e control de retirar os niños da resta de rutina, concretamente. No escrito se pon o exemplo aquí da rúa San Roque, onde hai un niño nunha vivenda particular que está alertado este Concello dende o mes de agosto, pasaron 2 meses, a contestación que vimos nos medios é que como responsables improvisto da Protección Civil estiveron moi ocupados durante o verano, no caso de Diana, que na extinción dos incendios, pois parece que se non puderon atender isto. Nos parece que pasou un tempo máis que considerable dende a necesaria atención a estas cuestións como para volver a atender isto. Por tanto, as preguntas que presentamos no día de hoxe son as seguintes.
ten destinado o Concello de Apoio para enviar un plan de control e erradicación da vespa rutina do noso Concello. De ser así, en que consiste ese plan? Está coordinado e conta con supervisión das consellerías da Xunta de Galicia competentes na materia, que Departamento do Organismo Municipal do encargado de desenvolverlo e cal é o seu responsable ou responsables. Esta era pero dejar de decir que competencia autonómica. Aquí tenemos un grupo de voluntarios de protección civil que se ha dispuesto a colaborar con la Junta. De hecho, es interesante colaborar con la Junta porque nos pagan por cada, creo que son 50 euros por cada niño retirado, pero son personas voluntarias. No se puede retirar a cualquier hora por día un niño, tiene que ser por la noche y entonces su tiempo limitado. Algunos de ellos tardan más, a veces la gente lleva de mano porque se retiran unos antes que otros. No están denunciados previamente, pero hay algunos de difícil acceso y no tenemos medios de consejo para hacer el efecto. Hemos acordado la contratación de una grúa para llegar a algunos edificios. En todo caso, algo que está en manos de la agrupación de protección civil y, bueno, sí, que retiramos los propios hechos. Si edificios están a base de protección civil, colocados los que pudieron retirar, porque hay varias maneras de exterminar, digamos, utilizar insecticidas, herbicidas que se inoculan directamente no niño, o después, si se checa fácilmente, después también se produce la erradicación física do niño. En todo caso, a pregunta era si o Concello ten un plan de control, non temos un plan, ou se está coordinado con a Xunta de Galicia e de la área con a Xunta de Galicia. Sí, eso sí. Recibimos alertas directamente dos vecinos, ou tamén do 112 se avisa a protección civil e a coordinación que hai pues, a través do propio da propia grupo. Entón, total, tenemos que dotarlos porque tampouco tienen se nos pidieron por parte da Consellería os trajes, etc. Ahora acabamos de dotarlos tamén de insecticida que marcaron e unha especie de lanza que utilizan para ir directos ao niño. En todo caso, a responsabilidade de retirar os niños que tomen de protección civil do Concello ou da Xunta de Galicia. Eu creo que a competencia da Xunta de Galicia requiere as agrupacións de voluntarios para poder realizar ese servicio. O Concello, pois, un momento non podemos decidir. Estamos moi longe do que se está dando en outros concellos e creo que vai ser un problema que vai ir cada vez a máis e, non sei, cada vez vamos a dedicar máis recursos porque os niños que retiramos son os que están no casco urbano cerca das vivendas, pero os que non, que, pois, supoño que sea conocedor de zonas como Ortigueira e por aí donde evolución pois, foi difícil de controlar. Pero había outras dúas preguntas máis vinculadas ao mismo caso. Era o tema do plan de algo así, se non pensan que a presencia dun niño durante máis de 2 meses despois de